Boa tarde, benvidos e benvidas a todos e a todas. Comezamos esta sesión plenaria do mes de abril. Ben, como de costume, temos como primeiro punto da orde do día a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 6 de abril de 2026. Se non hai nada que engadir, pasaríamos directamente a votar a acta. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, queda a acta aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao segundo punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o imposto do ICI. Doulle paso a propoñente. Hola, boas tardes. A ver se vou isto ca luces. A exposición de motivos da moción, o imposto sobre a construción, instalacións e obras, o denominado ICIO, é un tributo que grava actividades constructivas no noso municipio. Aínda que a súa finalidade é recaudatoria, o artigo 103.2 da Lei Reguladora de Facendas Locales permite aos concellos que, en uso da súa autonomía fiscal, establecer bonificacións para incentivar aquelas obras que redunden no beneficio directo da comunidade. Na actualidade, o Concello de Cangas está a rexistrar cifras récord de recaudación. Para o presente exercicio, o Goberno local prevé ingresar deste imposto uns 650.000 euros. Con todo, esta bonanza nas arcas municipais non está a reverter nun alivio da carga fiscal para a ciudadanía. Ao pesar deste superávit recaudatorio, o Executivo non tomou medidas para rebaixar a presión tributaria sobre os segmentos da población máis vulnerables, nin sobre o tecido asociativo. Nun contexto económico complexo marcado por unha inflación persistente que asfixia as familias e as entidades sociais. A esta falta de sensibilidade súmase o historial de incumplimientos deste Goberno. Hai máis dun ano, o Pleno da Corporación aprobou por unanimidade unha moción que recollía bonificacións de hasta 95% neste mesmo imposto para proxectos da nova implantación ou ampliación de empresas no marco da iniciativa Concellos Emprendedores. O día de hoxe, esa medida segue sin executarse, demostrando que o Goberno local prioriza a recadación máxima sobre o cumprimento dos acordos plenarios e o fomento do emprego. En Cangas existen numerosas iniciativas promovidas polo tecido asociativo, asociacións veciñais, culturais, deportivas e sociais, que desenvolven proxectos orientados ao ben común. Para estas entidades sen ánimo de lucro, o pago do ICIO ao tipo máximo supón un obstáculo que limita a súa viabilidade. É necesario pasar dunha política meramente recaudatoria a unha política comprometida co tecido social que sostén a vida comunitaria da nosa vila. Por todo o anterior, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno municipal a iniciar de inmediato a tramitación técnica e xurídica necesaria para a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obra, é dicir, ICIO, ao beiro do previsto no artigo 103.2 da Lei Reguladora de Facendas Locales, para introducir unha bonificación do 95% da cuota para aquelas construcións, instalacións ou obras que sexan declaradas de especial interés ou de utilidade municipal para concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou fomento do emprego. Segundo, establecer que terán a consideración de actuacións de especial interés e, polo tanto, potenciais beneficiarias da devandita bonificación do 95%, aquelas promovidas por entidades sin ánimo de lucro legalmente constituídas no noso municipio. Asociacións veciñais, culturais, deportivas, asistenciais ou de sector primario, cuyo fin sexa a millora de infraestructuras que presenten un servicio de carácter colectivo e comunitario. Terceiro, exixir ao Goberno local
a execución inmediata da moción aprobada hai máis dun ano relativa ás bonificacións para a iniciativa de concellos emprendedores, co fin de que os beneficios fiscales para a creación de riqueza e emprego en Cangas deixen de ser unha promesa incumprida. Cuarto, regular un procedimento áxil, simplificado e obxectivo para a solicitude e concesión destas bonificacións, evitando os trámites administrativos que supoñan un obstáculo insalvable para as entidades beneficiarias. Este procedimento incluirá a presentación dunha memoria xustificativa básica de interés social de actuacións e a súa posterior aprobación polo Pleno da Corporación, garantindo a transparencia sin penalizar as asociacións con burocracias innecesarias. Quinto, dar traslado deste acordo aos servicios económicos municipais e ás entidades sociais e veciñais de Cangas para o seu coñecemento. Moi ben, pois abrimos entón a primeira quenda, señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, señora Val. Boa tarde a todas e todos. Bueno, dende o BNG compartimos o espírito desta moción. Sí que nos parece positivo abrir este debate de como facer unhas ordenanzas fiscais máis xustas socialmente, que teñan en conta ademais a realidade económica e que poidan favorecer determinadas iniciativas de interese para a localidade. Agora ben, pensamos que onde debería centrarse este debate é en como se concretan estas medidas. Non é o mesmo aplicar unha bonificación de maneira xeral que facelo con criterios ben definidos, vinculados, por exemplo, ao emprego, ao impacto social ou á dinamización económica. Consideramos que o obxectivo debe ser que sexan medidas xustas, equilibradas e útiles. En relación co chamado afán recadatorio, sí que me gustaría matizar esa idea. Para nós non se trata de recadar por recadar, senón de algo moito máis básico, que é garantir que o Concello poida prestar servizos públicos, responder desta forma ás necesidades da veciñanza ou manter e mellorar o funcionamento do municipio. Ademais, a verdade é que son vostedes os que sempre o piden e gustaríame saber, se é así, como farían sen recursos ou igual xa o teñen claro, non sei. Todo isto require un equilibrio entre ingresos e gastos que é o que hai que analizar con detalle cando se fala de modificacións fiscais, non simplemente quitar ou recortar ingresos. Por último, tamén me parece importante, xa que fala do emprego, situar ben as competencias onde toca cada responsabilidade, tanto no ámbito do comercio como do emprego, quen ten un papel fundamental e principal é a Xunta de Galiza, así como fixo, por exemplo, en Marín cos bonos comercio. O Concello pode colaborar, pode acompañar e pode facilitar, pero as políticas estruturais están nese outro nivel. Por iso, calquera debate sobre apoio á actividade económica debería tamén ter en conta ese marco. Pero, bueno, por resumir, sí que vemos positivo abrir este debate no momento no que estamos, compartimos a intención de avanzar cara a maior xustiza fiscal, pero, bueno, creemos que o fundamental é definir ben como e con criterios e con un enfoque rigoroso, nada máis. Pecha primeiro turno a propoñente. Bueno, este tipo de medidas dá un impulso ao emprego local, fomentando que as empresas realicen novas construcións ou reformas que xeneran postos de traballo. É moi importante apoiar os colectivos veciñais mediante beneficios fiscais, porque as asociacións veciñais fomentan a participación ciudadana. Millora da calidade de vida da veciñanza. Están defendendo intereses colectivos. Nós non podemos olvidar que esta suple moitísimas veces necesidades que deberíamos levar a cabo esa administración. Estas bonificacións axudan que non teñan que incrementar os seus custos. As bonificacións non só axudan as asociacións veciñais, senón tamén son sostibles. Vamos a ver, si a lei establece no seu artigo 103.2 este tipo de bonificacións é porque realmente son necesarias e se poden aplicar. Si queremos ter un goberno xusto e unha xestión xusta, temos que mirar por a nosa veciñanza. Por tanto,
o que está a moción esta que me dixo de que como se facía e tal, eu creo que está bastante clara. É bastante longa nos seus puntos porque a quixemos deixar moi clara. Claro que hai que ter recursos, claro, xa hai recursos, pero que non podemos enriquecer o Concello a base do traballo das asociacións. Todo o contrario, temos que colaborar cas asociacións, temos que fomentar o asociacionismo, temos que apoialas e nunca bombardealas con máis impostos e máis burocracia. Vale, por o momento nada máis. Moi ben, abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas, señora Martínez, señora Val. Eu simplemente quería aclarar co tema do asociacionismo e do apoio que se lles dá a todas as asociacións, que sí que é certo que se lle dá apoio, hai locais a disposición delas, hai moi poucas asociacións neste momento que dispoñen dun local propio e que sí que reciben axuda directa do Concello. Bueno, pensaba, vamos, ou creo que isto iba máis por o tema do comercio ou, bueno, por outro tipo de cousa. Pero, bueno, estamos de acordo de todas formas. O comercio era o que xa aprobáramos nunha anterior moción. Voulle a nivel, eu creo que aos veciños e a xente hai que recordarlle canto pagamos de impostos. Porque pensamos que pagamos moi pouco. E non é verdade. Na ciudad, a ciudadanía media traballa ao redor, son datos contrastados, ao redor de 228 días, máis de 7 meses ao ano, para pagar impostos. Isto equivale uns 7 meses e medio de traballo de cada individuo e individua. E aproximadamente o 55% do seu salario anual vai para impostos. Impostos de todo tipo, tasas, por supuesto, que hai que pagar impostos. Claro, pero xa estamos pagando bastante, estamos pagando 7 meses e pico, estamos traballando 7 meses e pico do noso ano, da nosa vida, para pagar impostos, para ter unha boa sanidade, para ter uns bons servicios públicos. Por tanto, sí que están os veciños e a xente, están todo o seu dereito de pedir bons servicios e que se teñan en conta. Que pasa? Que para eso tamén temos que ter en conta as asociacións. A miña moción de hoxe ten como finalidade as asociacións, o asociacionismo. O artigo 103.2 recolle máis casos entre o que aprobamos na moción anterior e algún máis. Eu deixo-llo aí para que o estudien, para que o analicen, e se vostedes teñen a ben, poden poñer todas as bonificacións que establece o artículo 103. Pero en concreto, a min preocúpame bastante o das asociacións porque fan un traballo fundamental para todos. É un traballo gravoso, é un traballo que sin recompensas, é un traballo que a veces é bastante duro. Pero para eso estamos nos aquí, para apoialos, animalos e facerlle a vida un pouco máis sencilla. Espero que esta moción que se aprobe por unanimidade e que realmente a leven a cabo. Que, por favor, esta bonificación do 95% do ICIO, que non é tanto, pero sí é moito para as asociacións, por favor, implántena o antes posible. Ben, grazas pola súa exposición. Solo lle vou a recordar que os concellos non se enriquecen, os concellos recaudan diñeiro para dar cumplimento á multitud de necesidades que ten este pobo, que ademais todos os coñecemos. Estou segura de que hoxe traerán outras tantas mocións que requerirán outros tantos billóns de euros que non temos. Con todo iso non quita de que apoiamos sempre o movemento asociativo, pero esta medida me parece meramente estética, por tendo en conta que estamos falando de 4 calderillas, ningunha asociación vai a deixar de traballar, como non o fixeron ata agora, por un imposto que prácticamente non lles afecta en absolutamente nada. É unha maneira de vir aquí a dar un discurso
moi simpático da dereita cando realmente sempre están en contra da recaudación de impostos, como se non superan que son a base do sistema de benestar que tanto necesitamos, especialmente aquelas persoas que non temos grandes ingresos, en fin, que me parece un queda bien, pero non se preocupe que a vamos a apoiar. Vamos a votar entón a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Sí, aprobado por unanimidade. Pasamos entón ao terceiro punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a declaración de Vic ao Cruceiro do Io. Pasolle o turno propoñente. Boa tarde. Ben, pois comparezo hoxe ante esta Cámara Plenaria para defender a moción que propón iniciar o procedemento para a declaración como ben de interese cultural do Cruceiro do Io, unha das pezas máis singulares e valiosas do noso patrimonio en Cangas de Morrazo, obra do insigne escultor, obra do insigne escultor, sí ou non? Veña. Ignacio Cerviño Quinteiro. Ben, estamos a falar dun cruceiro excepcional dentro do conxunto de cruceiros de Galicia. Como din os estudosos, o cruceiro dos cruceiros. Non só pola súa monumentalidade ou polo, por suposto, excelente estado de conservación que nos comparte, senón tamén pola súa riqueza iconográfica, pola súa calidade escultórica, que converten nesa peza única. O cruceiro non é en si mesmo un relato en pedra, unha representación detallada de escenas religiosas que nos amosa ese gran talento. Mais esta moción non pretende únicamente poñer en valor a beleza ou a súa singularidade, senón que o que propoñemos é dar un paso decisivo na súa protección, recoñecendo oficialmente a súa relevancia a través da figura de ben de interese cultural, esa máxima categoría de protección do patrimonio, é dicir, que sexa Vic por decreto. A declaración, ademais, de Vic ten efectos concretos, ten efectos reais e, ademais, necesarios. En primeiro lugar, porque vai garantir unha protección legal máis forte e efectiva, o que implica que calquera intervención sobre o cruceiro ou a súa contorna deberá de cumprir cunha serie de criterios rigorosos para a súa boa conservación, evitando actuacións inadecuadas que poidan desvirtuar ou implicar a súa integridade. En segundo lugar, porque nos abre esa porta a financiamento institucional de outro tipo de institucións, non? Esa catalogación nos vai facilitar acceso a subvencións, programas de conservación ou liñas de axuda, o que se traduce tamén máis recursos para o seu propio mantemento, restauración, estudo do monumento, reducindo así a carga, como acabamos de falar, económica deste concello. En terceiro lugar, ademais contribúe a súa posta en valor e difusión. Un ben declarado Vic gaña visibilidade, tanto no ámbito cultural como turístico, o que pode integrarse en estrategias máis amplas de promoción do patrimonio local, xerando un impacto positivo na economía do concello, favorecendo o turismo cultural e incluso favorecendo esa desestacionalización tan ansiada do noso turismo. Ben, pois, neste sentido, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Cangas de Morrazo presenta a seguinte proposta de acordo. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a comprometerse a iniciar os trámites necesarios para a declaración do Cruceiro de Io como ben de interese cultural, traballando na elaboración e achega da documentación requerida para a tramitación da dita declaración. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a instar a Xunta a que, unha vez presentada a solicitude a documentación pertinente, impulse e finalice a procedemento administrativo para outorgar ao Cruceiro de Io e a súa contorna a protección cultural que merece. Terceiro, o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a dar traslado deste acordo á Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, así como as entidades e colectivos interesados na conservación do patrimonio cultural galego. Ben, grazas pola súa exposición. Abrimos a primeira quenda, señora Prieto. Señora Portas. Bueno, desde a alternativa só queríamos facer unha pregunta e era porque o cruceiro sí e outros bens de patrimonio, pois poñamos un exemplo, a colegiata, non? Señora Martínez, turno para o señor Iglesias.
Boa tarde a todos, iba a decir boa noite, pero este cambio de horas nos deixou un pouco descolocados de día. Quero empezar dicindo que creo que non investigaron demasiado respecto ao nivel de protección que ten o cruceiro do Io e o seu entorno actualmente. Voulle aclarar un momentiño ese punto antes de indicar cal vai ser a nosa postura. Direille que os cruceiros e petos de ánimas de máis de 100 anos están protegidos polo decreto 571 de 1963 de 14 de marzo sobre protección dos escudos, emblemas, pedras heráldicos, rolos de xustiza, cruces de término e pezas similares. Ademais, teñen a consideración de bens de interese cultural segundo o establecido na disposición adicional segunda da Lei 16/85 de 25 de xuño do Patrimonio Histórico Español. Ademais diso, recoñece este estatus a Lei 5/2016 do 4 de maio no seu artigo 92 do Patrimonio Cultural de Galicia, no que hórreos, cruceiros e petos de ánimas, leo textualmente, son bens de interese cultural e quedan sometidos ao réxime xurídico previsto para este tipo de bens nesta lei, sen necesidade de tramitación previa de procedemento previsto no seu título 1. Os hórreos, cruceiros e petos de ánimas dos que existan evidencias que poidan confirmar a súa construción con anterioridade a 1901, a menos que queiramos cambiarlle a data da escultura, que creo que foi no ano 1872, cumpre cos dous, coa lei estatal e coa galega. Aclarado iso, polo tanto, decirlle que declarar como BIC ao cruceiro do Io, o único que lle engade é ter unha ficha individual concreta para o cruceiro, que non está mal, que pode ser o que vostede decía respecto á promoción do ben a protexer, pero non lle engade protección de ningún tipo. A protección xa ten a máxima protección posible. Entón, esa falta de declaración individual non implica menor protección, xa que ten esa protección automática da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. E iso implica tamén o seu contorno, de acordo? Non só o ben en sí do cruceiro. Ata o punto tamén de que vostede na súa proposta fai referencia ao desgraciado accidente, vámoslo chamar así, do ano pasado de certa persona que pensou que era unha boa idea subir o cruceiro. Esta protección que ten actualmente o cruceiro do Io xa implica que calquer acto vandálico, como o arrincamento da figura do Adán do ano pasado, constitúe un delito contra o patrimonio, exactamente igual que o nivel máximo que permite un BIC, porque é un BIC, tal como indica a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. E, evidentemente, calquera intervención que se faga no cruceiro ou no seu entorno ten que cumplir coas mesmos criterios que os BICs. Aclarado iso, decirlle que non supón ningún problema, evidentemente, apoiar que teña unha ficha individual por todos o resto de cuestións que vostede plantexou, e imos apoiar a súa proposta. Pero a nivel de protección non hai ningunha mellora, xa ten toda a protección posible. Entón, nada máis. E que me gustaría engadir unha cousa máis, de pasada. Como veciño do Io, se isto é o que realmente lles preocupa e o que creen que hai que protexer no Io cando xa ten en realidade esa máxima protección posible e deixan de lado a protección que falta nesa parroquia para, por exemplo, a atención sanitaria, bueno, parece que as súas prioridades quedan bastante claras. Gracias. Pecha o propoñente esta primeira quenda, a propoñente en este caso. Ben, vale, pois en primeiro lugar, en resposta a Vitoria, a verdade que me parece moi interesante ese matiz, porque ademais estou completamente de acordo con el. Claro que hai bens moi valiosos no noso concello, e creo que non podemos categorizar se un está por enriba do outro, pero iso non é un argumento para non actuar aquí, senón que podemos dicir que sí que pode ser un sitio por onde empezar, e que este pode ser un primeiro paso dun amplo compromiso que podemos continuar, e que de feito xa lle adianto que dende logo que é a miña intención, porque como vostede ben dixo, pois temos unha magnífica colexiata renacentista
na que traballaron moitos escultores moi ben e moi famosos da nosa terra galega e que tamén debe de ser protexida, así como tantos outros tipos de patrimonio que temos na nosa localidade, tanto material, por suposto, pero tamén inmaterial, e que de forma paulatina, dende esta casa, se deberá de ir protexendo todos eles. Ben, nese sentido, queda respostado e procedo agora a respostar ao señor Iglesias. Ben, vexo que estudiou a cuestión, o cal compráceme, de feito, bastante con respecto á última moción que trouxo en este pleno na que non falou ninguén, prácticamente menos vostede. Así que yo agradezo por esa parte. Ben, nese sentido, dicir que facía vostede referencia a esa lei estatal que se aproba na ditadura no ano 1963 para protexer todos aqueles bens que teñen nese momento máis de 100 anos e que, polo tanto, fai referencia aos previos ao 1863 e que aí o cruceiro non entraría. Ben, iso por unha banda quedaría respostado e procedo ao seguinte, que é a lei do ano 2016. Ben, efectivamente, nesa lei de 2016 quedan protexidos todos aqueles elementos, bueno, como fixo ben vostede referencia, cruces de término, petos de ánimas, cruceiros, creo que tamén lavadoiros, etc., que se poida contrastar a súa antigüidade anterior a 1901. Efectivamente, aí sí que entra o noso querido cruceiro do Ío, pero esa lei, como leu vostede, di, ten a consideración de ben de interese cultural e que non fai falta a tramitación previa. Correcto. Pero que non faga falta a tramitación previa, o que nos está a dicir é que si fai falta unha tramitación para, como ben vostede dixo despois, poder ter esa ficha individual de cada un dos bens do noso concello. Ao final, se nos entramos na relación de bens de interese cultural que hai en Cangas, vamos a toparnos con todos os petróglifos do noso municipio e con outro máis, que é o Facho de Donón, como xacemento arqueolóxico, BIC dende o ano 2013. Vale, pois efectivamente, se nos agora aprobamos isto e facemos este trámite para considerar ao cruceiro de Ío como ben de interese cultural BIC de xeito individual, é dicir, BIC por decreto, saindo no seu DOGA e logo posteriormente no seu BOE, o que estamos conseguindo efectivamente é unha protección total, darlle máis protagonismo e, por suposto, incidir en todo ese tipo de cuestións que enumerei anteriormente. Grazas. Abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Sí, bueno, a Alternativa dos Veciños evidentemente vai apoiar esta moción, pero preguntaba xustamente da colegiata, por poñer un exemplo así, que fose un pouco resaltado, porque como eu sei que vostede seguramente que tamén leu o informe de patrimonio con respecto á Rúa Estrela, que é en torno da colegiata, e donde aínda que é do ano que é, e aínda que a lei, según di o concelleiro de Antón, bueno, di que ten protección VIP, o propio patrimonio da Xunta di que non é certo, que non está catalogada, que non o ten, polo cual se fixo, pois o que se fixo nesa rúa, que prefiro non chamarlle simplemente. Ben, se en cambio a colexiata tivera esa catalogación VIP coa súa ficha de forma individual, esa obra tal como se acabou e dadas como se procedeu a realizar, non se houbera realizado nunca. Ben, co cal sí que é importante esa catalogación con ficha individual, clarísimamente, e evidentemente Alternativa a vai apoiar, non cabería dúbida, pero xa digo, me encantaría que a próxima sexa a colexiata, ainda que considero que chegamos un pouquiño tarde, e os seguirei dicindo, porque me dá moita pena co que se acabou nese ámbito. Señora Martínez. Señor Iglesias. Bueno, como propoñente sí que ten claro como funciona isto, non vou dicirlle nada máis, gracias, pero a concelleira de Alternativa aos Veciños creo que non entendeu o que é lindo da lei galega, porque efectivamente no caso da colexiata sí é necesario iniciar un procedimento porque non cumple cos requisitos que sí cumple o cruceiro de Ío para ter a súa protección de nivel BIC. Efectivamente, no caso da colexiata, se quixéramos esa protección, teríamos que facer isto que nos está pedindo o propoñente para o cruceiro. Non ten o mismo nivel de protección, sin dúbida ninguna, porque a lei non nos recolle así. Que deberíamos facelo? Ben, fagámolo.
como vostede di, propoñamos non só a colexiata, outros elementos patrimoniais do noso concello, pero efectivamente pódese facer o que se fixo porque non é un BIC e non ten esa mesma catalogación nin ese nivel de protección ao entorno. O cruceiro sí. O cruceiro, neste caso, conseguimos outro tipo de vantaxes coa súa declaración cunha ficha individual, pero non unha maior protección. Non sei se neste caso queda aclarado, xa. Pois pecha a exposición da moción ao propoñente. Ben, pois certo é, como ben dis Vitoria, que a min tamén me amolou sobremaneira a obra que se fixo na Rúa Estrela e que por iso este tipo de actuacións son necesarias e que, como dixen antes, este é o primeiro dos casos que pretendo que se leven a cabo. Porque si é certo, merecemos protexer o noso patrimonio para que as xeracións futuras poidan gozar del tal e como nós estamos gozar na actualidade. Ben, pois, despois deste debate e das distintas consideracións que se puxeron en riba da mesa, creo que hai unha idea que debe quedar clara, que é que nada do que se dixo invalida o fundamental. E o fundamental é que o Cruceiro do Ío reúne todos os méritos para que aquí neste pleno lle aprobemos ese recoñecemento de ben de interese cultural. Falouse de que se xa conta con protección, de que se hai outros elementos que tamén merecen esta categoría, pero precisamente porque sabemos que é unha peza excepcional, porque coñecemos o seu valor artístico, histórico, simbólico, non ten sentido quedar a medias, e a protección ordinaria é o punto de partida, pero non o punto de chegada. A declaración BIC individual non é un capricho nin unha etiqueta, é unha ferramenta concreta que vai garantir que dentro de 20, 30, 50 anos este cruceiro, así como posteriormente outros elementos, sigan estando en condicións dignas e que siga sendo recoñecido como merece e siga formando parte viva do noso patrimonio. É, en definitiva, unha decisión de responsabilidade. Ben, que hoxe aprobemos aquí isto tamén envía unha mensaxe do tipo de concello que queremos ser. Se somos un concello que se limita a cumprir co mínimo ou un concello que aposta por coidar e poñer en valor aquilo que o fai único. O Cruceiro de Ío, obra de Ignacio Cerviño, non é só unha peza do pasado, é un símbolo da capacidade creativa do noso pobo, da nosa tradición e da nosa identidade. E iso non se defende só con palabras, sino con feitos, como os que este goberno non fai pese as miñas insistencias en cambiarlle o nome na placa da fonte de Santiago Apóstolo diante da igrexa, que é tamén obra de Ignacio Cerviño e que non se fixo. Un ano por unha mísera placa. Por iso, e aínda a pesar das diferencias que poidan existir, esta é unha oportunidade para actuar con altura de miras, para dar un paso que non é contra ninguén, senón a favor de todos, a favor do noso patrimonio, a favor da nosa cultura e a favor do futuro de Cangas. Pídolles, por tanto, o seu voto favorable para iniciar este procedimento, porque protexer o noso patrimonio non é opcional, é unha obriga, é unha oportunidade que non debemos de deixar pasar. Moitas grazas. Moi ben, grazas pola súa exposición. Pasamos a votar a proposta, a moción en este caso. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o saneamento da ría de Aldán. Doulle paso ao propoñente. Grazas e boas tardes a todos. Ben, hoxe traemos a este pleno unha moción que fala por si mesma, dado, evidentemente, todos os últimos episodios divertidos. E esta moción, que non é só unha proposta política máis, é sobre todo unha chamada urxente á responsabilidade, unha responsabilidade institucional e a defensa tamén
dun dos maiores patrimonios que temos, que son as nosas rías, e hoxe toca a ría de Aldán. O Concello de Cangas leva anos arrastrando unha situación crítica na rede de saneamento e abastecemento. E isto non é unha percepción, nin é unha opinión. Isto é unha realidade contrastada por datos oficiais e por resolucións como a que nos ocupa, que é a do Intecmar. Unha resolución que ven de confirmar a perda da clasificación de zona A na ría de Aldán. E isto o que ven a significar, ni máis ni menos, é que existen niveis elevados de contaminación fecal, medidos sempre a través de parámetros como a presencia da E. coli, que todos coñecemos. E isto ten consecuencias moi claras. Existen consecuencias ambientais. Por qué? Pois porque estamos a degradar un ecosistema dun altísimo valor ecolóxico, que non é algo baladí. Debería ser unha prioridade absoluta para calquera goberno responsable preservar sempre a nosa contorna natural. Tamén temos consecuencias sanitarias, porque estamos a falar de contaminación fecal no mar e, polo tanto, isto é un risco real para a nosa saúde. Estamos a falar aquí tamén de saúde pública. Tamén existen consecuencias económicas e sociais. Por qué? Pois porque afecta directamente ao sector marisqueiro e especialmente, como xa coñecemos todos, a navalla. Perde valor comercial ao ter que pasar por procesos de depuración. Isto é así. E en que se traduce? Pois en menos ingresos, en menos competitividade e en máis dificultades para moitas familias que viven deste recurso do mar. E todo isto que acabo de enumerar non son datos. Isto é unha realidade coa que podería decir que casi estamos acostumados a vivir. E non pode ser así. Non podemos acostumarnos á degradación por culpa da inoperancia dos que deberían velar por preservar e por manter e por mellorar Cangas. O máis grave de todo é que non estamos ante un problema novo, nin un problema imprevisto. Levamos anos advertindo desta situación. O sector, o propio sector productivo do mar, leva anos denunciándoa. Movilizacións veciñais, asociacións, todo tipo de asociacións. Pero tamén houbo acordos plenarios impulsados dende anos que establecerían medidas concretas para poder actuar. Acordos plenarios, ou sexa, contan cunha maioría da corporación, ou sexa, facilmente realizables. Que se fixo por parte do goberno? Pois nada, nada efectivo. Seguimos cunha rede de saneamento insuficiente, mal dimensionada e con deficiencias estruturais moi evidentes. Seguimos cun sistema no que non hai unha correcta separación de aguas pluviais e residuais. Todos o coñecemos. Seguimos sufrindo vertidos ao mar cada vez que chove con intensidade ou sen chover, se aumenta a presión sobre o sistema. E isto non é un fallo puntual, isto é un problema estructural. E a isto se suma outro elemento especialmente preocupante, que é a falta de control sobre a empresa concesionaria do servizo. Un servizo esencial que debería estar sometido a unha fiscalización rigorosa por parte do Concello, pero que realmente na práctica o servizo funciona sen a supervisión que require. Non só non se exixen responsabilidades polas incidencias, senón que o propio goberno municipal chega a apoiarse na concesionaria como asesora do servizo. E isto, canto menos, é unha anomalía grave. Non se pode pôr a coidar as galiñas ao zorro. Se compromete incluso a realización dun estudio sobre o custo de rescindir o contrato. Bueno, se fixo ese compromiso. Unha ferramenta básica para avaliar alternativas ante o evidente fracaso do modelo actual. A día de hoxe non temos información pública, non é que non a teñamos os políticos, non existe información pública sobre ese estudo. Entre tanto, estamos ante unha combinación perigosa, un problema estrutural coñecido, unha inacción prolongada e unha ausencia total de planificación. E por isto, esta moción non é só necesaria, senón que tamén é imprescindible. Propoñemos un plan integral de actuación sobre a rede de saneamento acompañado dunha auditoría técnica independiente.
Propoñemos reforzar o control e a fiscalización do servizo. Así debe ser. Propoñemos transparencia, información pública e seguimento continuo a través da Comisión de Medio Ambiente. E propoñemos tamén algo que é inevitable cando se incumplen reiteradamente acordos plenarios, algo como a reprobación do goberno local, unha reprobación que debería ser tomada como un exemplo de entonar o mea culpa e a partir de aí crear unha folla nova de ruta que dera cumprimento a todas as reivindicacións que ata o de agora foron postas sobre a mesa, todas, as das cofradías, as dos veciños, as políticas, todas elas, co fin de que a corporación municipal tomara conciencia, toda a corporación municipal, porque gobernar non só é estar, gobernar é actuar. E aquí non se está actuando. Defender esta moción é defender o noso mar, defender un ecosistema que vai directo a colapsar se non actuamos, e defender tamén, por que non, o noso tecido productivo e, por suposto, defender o futuro de Cangas. Nada máis. Ben, abrimos a primeira quenda, señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, a Alternativa presentou unhas emendas a esta moción, realmente non rectifica nada, senón que fai un par de engádegas, nos dá exactamente igual en que punto. Comentar que evidentemente estamos totalmente de acordo coa moción, neste intre, bueno, podríamos ao mellor matizar o punto 2 de acordo, que é o tema da rescisión do contrato, porque xa, como saben vostedes, solicitamos xa fai un ano cun informe que fai a propia Qualia dicindo que existen obras que hai que realizar no IO e que son eles mesmos os que executaron ditas obras, recoñecendo que non as executaron ben, pois se pediu ao goberno municipal que se lles comunicase, se sancionase, se rectificase en prazos de garantía, non? Esas obras, cousa que coñecemos ou descoñecemos e se fixo, o sea, facer non se fixo, se se lle pediu ou non é o que descoñecemos, non? Para nós era importante engadir eses 2 puntos e queremos explicar exactamente o motivo por si non queda excesivamente claro. Aquí falamos de ter un plan para recuperar a ría, porque non solamente parar o que está a suceder, sino que además recuperar. E nos para avanzar un pouco, porque ás veces discutir esta moción unha, outra vez e outra vez e outra vez e acaban todas no mesmo sitio, que no mesmo caixón, pois é un pouco cansino. Entón, nos estamos por avanzar un pouquiño, por dar un pouco de marxe a camiñar cara adiante, si é posible. Entón, simplemente comentar que unha das nosas propostas é que a Corporación solicita a Xunta de Galicia a realización dun informe técnico sobre o fondo mariño da ría de Aldán, a fin de determinar a gravidade de contaminación en base aos resultados poder elaborar un plan de saneamento e restauración. Bueno, hai que decir que as competencias no fondo mariño da ría se reparten entre Estado, Xunta de Galicia e as administracións locais, que o dominio público, pois evidentemente é do Estado, pero a Xunta é a encargada do seguimento e da cartografía do fondo mariño. Ben, por ese motivo se lle pide a Xunta, pola cartografía, que son eles os que podrían facer en todo caso as calicatas dese fondo, igual que se fixo noutras rías, a ría de Ferrol, unha máis preto, na da Arousa, para realmente valorar en que punto estamos de perda da nosa ría para poder actuar sobre a mesma. Por iso é o noso primer punto. E con respecto ao segundo, a Corporación solicita a Xunta de Galicia un control exhaustivo na zona adxacente que, sinceramente, se colou aí unha igreja, se o dixo agora mesmo, para quen estea por aquí rectificando, na ría, a fin de descartar calquer tipo de actividade industrial ou allea a normativa que pudera ser contribuindo á contaminación, establecendo un mapa de vixiancia e control nun radio definido polas condicións climáticas. É dicir, vámoslo definir. Este inverno, debido, vale, a cantidade de auga que xa non estábamos acostumados a que chovera e as escorrentías que sufriron os nosos montes, evidentemente as nosas rías recibiron unha cantidade de auga doce moito máis elevada do que estaban acostumados nos últimos 15-20 anos. Ben, eso fixo que a escorrentía levase por moita sedimentación dos nosos espacios do entorno que puderan axudar tamén a contaminar en certas zonas as nosas rías e que non teña que ver moitas veces co saneamento, pero sí que digamos que complementa o problema. Ben? E quen ten a competencia
no control dos regatos e desas posibles industrias tamén a Xunta con dous organismos distintos que ten. Por ese motivo solicitamos esa situación. Ben? Temos que actuar de alguna forma, temos que avanzar, e é verdade que para ter un plan hai que ter todos os datos posibles. A maioría, mellor todavía, canta máis información teñamos, mellor podemos resolver o problema, e iso é o que buscamos nos nestas dúas enmendas. Ben? É dicir, poder complementar esa información previa a poder realizar e levar a cabo ese plan. Ben? Outra cousa máis tamén é certo que non o meto aquí porque vai casi, bueno, como entredito no primer punto e no segundo punto da moción, pero quero deixar claro é que tras este inverno tan complicado que tivemos, vale, todas esas escorrentías, todos os pozos se encheron pois dos sedimentos que arrastra, pois evidentemente a choiva, ben? E non nos consta en ningún, absolutamente en ningún, que a empresa xestora da rede de saneamento os limpara. Entón, claro, se os pozos están cheos de sedimentación por culpa da choiva, pois agora xa non teñen sitio para o que de verdade contamina. Co cal seguimos tendo estes problemas fora da época de choivas, que é o caso este concreto, porque, bueno, a medición se fixo a principios de abril, por iso a nosa ría perdeu a catalogación e digamos que a UTE, esa función que ten de mantemento da nosa rede, dos nosos pozos e esa limpeza que tiña que haber realizado en toda a nosa rede, pois se carece dela. Matou. Pois dolle paso a señora Martínez. Señor Iglesias. Vamos a ver. Espírito Santo, Longán, os proxectos feitos xa da segunda fase de Longán, da Avenida de Bueu, da Fonte do Garo, da Rúa Lirio, os proxectos en preparación aínda do Igresario no Ío e do bombeo de Pinténs e o de Menduíña para evitar a entrada de pluviais, igual que en Nerga, tamén para desviar os pluviais por unha nova cuneta que evite o bombeo. Isto son moi poucos exemplos de cousas que se fixeron, os primeiros, que están xa os proxectos feitos ou os proxectos en preparación. Para non ter plan, aínda levamos cousas feitas e preparadas, a verdade. Inda por riba, tiveron vostedes a mala sorte de que lles coincidira hoxe o pleno co remate do arranxo do saneamento na Alameda de Aldán. Por certo, durante a realización desta obra, descubrimos que o edificio do Centro de Saúde non era o único que a Xunta tiña mal conectado. Resulta que tamén tiña ten dúas conexións das pluviais da estrada directamente ao saneamento. Fixeron eles, pero agora terá que arranxar o Concello, que por algo somos os únicos responsables, parece. Por certo, que non se me pase, supoñemos que o terceiro punto do acordo será un erro de redacción, porque non esperarán que o goberno municipal reprobe ao goberno municipal. Isto xa non sei se realmente esperan. Se queren reprobar ao goberno municipal, fáganlo vostedes, que para iso teñen os votos suficientes, non hai ningún problema. Pero, desde logo, o goberno municipal non se vai a reprobar a si mesmo, a menos que sea un erro de redacción. En ese caso, se pode corregir, supoño. Dito isto, pois decirlles que o que esperamos é que apoien dentro de nada unha proposta que faremos de crear unha comisión específica para a ría de Aldán, na que estean todos os actores con responsabilidade no problema, incluída a Xunta, o Concello, evidentemente, a concesionaria, evidentemente, e aquelas entidades sociais da área. Espero que apoyen esa proposta, que traeremos en breve. Nos, por desgracia, e por certo que non sei o que van facer coa proposta de alternativa, que sinceramente nos gusta máis que a súa, sin saber o que van facer coa proposta de alternativa e, sobre todo, co punto 3 das propostas, non podemos apoiala. Así que aí teñen a nosa resposta por agora, sin que iso signifique que non traballemos para solucionar o problema. Pecha a primeira quenda propoñente.
Ben, señor Iglesias, ría de Aldán. Céntrese na ría de Aldán. Dende logo, está clara a actitude, non? Está claro que o de menos é o que nos trae aquí, non? Está claro. Sobre os puntos de engádega, de alternativa, por suposto que sí. A Corporación solicita a Xunta de Galicia a realización dun informe técnico, me parece ben, xa se fan, sería redundar en que se fagan máis ou se xan máis completos, non teño ningún problema, creo que é algo positivo e, por suposto, ningún problema. Tamén solicitar un control exhaustivo da zona adyacente á ría, me parece tamén que é algo necesario, que é algo que hai que facer e que é algo que o propio goberno local xa debería ter pedido fai tempo. Entón, por suposto que sí aos dous puntos, é algo que, bueno, que votamos en falta, sobre todo o segundo, que nunca se pedira desde aquí, non? Pero non pasa nada, xa estamos os demais para pedir o que non se fai de facto, non? E, señor Iglesias, esta non é unha intervención directa para atacar de xeito gratuito o seu goberno. E si, hai que reprobar cando un non fai as cousas, claro que si, hai que dicilo. Hai que dicilo. E entón, cando temos un problema como este, que é un problema grave, que é un problema que nos afecta a todos, home, hai que ser algo humilde. Hai que ser algo humilde e non traer aquí, bueno, outro tipo de actuacións. Evidentemente que algo se fai. Para iso existe un contrato, e para iso hai unhas inversións que non sabemos se o que se fai vai a cargo de inversións ou vai a cargo de mantenemento, porque claro, é algo que nunca se nos di, é algo que tamén levamos tempo pedindo. Isto é un tirón de orellas, por qué? Porque aprobamos moitas mocións e ningunha se tramitou, é claro que hai que dar o tirón de orellas. Ao que teña que recibir o que o reciba, e que o reciba con humildade, porque se trata de avanzar, e se trata de ver as cousas dende o punto de vista global, non dende o ombligo de cada un. E isto funciona así. Anos de explicar como acudir aos fondos que Cangas necesita. Eu lembro perfectamente unha xunta de portavoces na que vostede nos leu un mail que non existía de Augas de Galicia. Entón, señor Iglesias, hai que saber onde se está. E cando se está gobernando, un ten máis responsabilidades que a outros. E os demais estamos aquí para apoiar. Sempre apoiamos este tipo de mocións, porque creemos nelas. Veñan de donde veñan. E, por suposto, cando traia vostede o que traia, sempre votamos a favor de todas as actuacións que se fixeron en canto saneamento. E se a Xunta lle hai que tirar das orellas, porque, bueno, voulle dicir algo. Quen conecta sempre é a concesionaria, Ningunha administración conecta, así que tamén lle debería tirar aquí das orellas a concesionaria por esas conexións mal feitas. Señor Iglesias, teña vostede un pouco de humildade e pregunte quen fai as conexións, que igual aí a quen temos que ter que reprobar algo máis é a concesionaria. Sobre a proposta de facer unha mesa, ningún problema, nós tamén limos e tamén coñecemos a solicitude por parte da plataforma e incluso estamos, bueno, por que non a incorporamos aquí no punto 4? Exactamente esa mesa sectorial, podemos incorporala, sustituir o punto 4 por esa, sen ningún problema. Así que, bueno, lle convido a aprobarla aquí como punto 4, sen ningún problema. E así demostramos que o que realmente importa é o problema, non a loita política. O que estamos a vivir en Cangas non é só un problema de saneamento e é un exemplo claro de que non estamos funcionando ben. Falta prioridade política en canto ás necesidades. E este é un exemplo moi claro. Moi claro. Se o problema non o coñecéramos, pero o coñecemos dende fai moitos anos, e seguimos igual. Fixemos moitas promesas, porque cando aprobamos as mocións, e os acordos plenarios, realmente nos estamos comprometendo a facer algo. E non se tramitou ningunha. Xa o dixo Vitoria Portas. Todas o que son. E isto non pode seguir así. É que non podemos aprobar algo que a cidadanía lle importa para metelo nun queixón. Non é o xeito de funcionar. Por iso a reprobación. E non pasa nada porque un se reprobe. Está recoñecendo que algo fixo mal. E a partir de aí podemos comenzar. Pero, bueno, eu entendo que bueno, isto, igual para vostede, é unha cuestión menor. Eu non o creo. É unha falta de respeto institucional. E non só nos actúa, senón que tampouco se aproveitan as oportunidades, señor Iglesias. Outros concellos están a solicitar subvencións, captar fondos para mellorar as súas infraestructuras de saneamento.
anticiparse aos problemas. E Cangas, que pasa con Cangas? Cangas queda atrás e perdemos oportunidades. Por qué? Pois porque non planificamos. E, mentras tanto, a Ría de Aldán, bueno, pois perdeu a categoría. E o resto, a Ría de Vigo, que tamén nos afecta, está continuamente chea de vertidos. E que pasa coa concesionaria? Porque non podemos exixirlle, claro que podemos. Pero aquí non pasa nada porque non hai un control efectivo e non hai exigencia de responsabilidades. Rematou o seu tempo primeiro. Abrimos a segunda quenda de 3 minutos, señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, a alternativa non vai entrar no xogo político porque consideramos que o fondo da moción é o suficientemente importante e serio como para ter que entrar a decir e yo más, ¿no? Porque é algo que xa estamos moi acostumbrados nesta corporación, entón non nos presta en este momento, ¿no? Temos que decir que levamos 3 anos con un montón de cuestións, é dicir, para nós o máis fuerte que houve foi un mes e medio todo o ío bombeado directamente á playa de Vilariño e ninguén dou feito nada. Para que os veciños e as veciñas saiban, todos aqueles veciños e veciñas que chamaron o Seprona para darlle parte do que estaba ali a acontecer mentras existían as obras de Aqualia e que teóricamente se iba a facer con un tanque especial e que se iban a resolver nunha semana e acabamos tendo pois mes e medio unha bomba directamente tirando todo o que se recollía no ío á praia de Vilariño, bueno, pois que os veciños saiban que esas sancións que meteu Seprona que os pagaron os impostos dos veciños e das veciñas, non o pagou a Aqualia. Ben, esas sancións veñen a este concello, se tramitan aquí, se responden aquí e habitualmente pois a sanción se paga por parte do concello cos cartos dos impostos dos veciños. Pero Aqualia non. Aqualia non, dá igual. Aqualia ten recoñecido no seu contrato unhas cuantías de mantemento da súa rede de forma anual que descoñecemos que se nega a entregar, que mantivo e que non mantivo, por que importe o fixo, por que importe non o fixo. E despois, ademais, pois existen obras que teóricamente son de mantemento, pero que eles sempre intentan convencernos de alguna forma que son inversión. Ben, bueno, no contrato pon clarísimo que todas aquelas obras que se queiran considerar de inversión teñen que vir a este pleno, non se poden aprobar nin por decreto da alcaldía, nin por xunta de goberno, sino que teñen que vir a este pleno para ser aprobadas bueno, pois nesta sala. Pois é moi fácil, se os veciños e as veciñas buscan e ven cantas obras de saneamento viñeron a aprobar a este pleno nestes últimos 3 anos, pois os números son claros e transparentes, non fai falta que eu os dea. Ben? Fai 3 anos, cando empezou esta nova andadura nesta legislatura, o primeiro que pediu alternativa, ademais como un dos puntos para marcar o sillón nesta corporación, foi crear a Mesa de Medio Ambiente. Por qué? Porque a alternativa comezara un camiño no saneamento da Ría de Aldán que consideraba que tiña que seguir igual que o fixo noutros ámbitos, pero é certo que a inversión económica naquel intre, nesa ría, nesa soconca, foi moito máis elevado que puderon ser en outros puntos. É dicir, estamos falando de cerca de 2-3 millóns de euros. E están aí, se poden buscar os proxectos, ver os importes e a canto se fixo. E todos eles viñeron a esta corporación e foron votados por toda a corporación anterior a favor para realizar. Ben, bueno, tiñamos 16 millóns de orzamento. En este momento hai 19 millóns de orzamento. Ademais, requerir que, como en calquer veciño e veciña, cando lle fan unha obra na súa casa e esa obra non queda como se acordou, se ten dereito a que no período de garantía pasaron xa os 3 Sí. minutos. E Bueno. unha moción, é o seu turno, ten os 5 e os 3. Señora Martínez, señor Iglesias. Pois remata a propoñente. ¿No? Non foi unha negativa. Vale. Disculpe. Bueno, decir o seguinte, intentar recibir con humildade as críticas, por suposto. Aquí as recibimos constantemente, levamos 3 anos de críticas, algunhas merecidas, outras considero que non. E ser consciente de que tamén hai que facer autocrítica tamén. O mellor é que vostedes no punto 3 están confundindo ese concepto de autocrítica co de reprobación. Vostedes poden reprobarnos todas as veces que queiran. Só teñen que poñer este punto que diga o Pleno do Concello de Cangas acorda a reprobación do goberno local.
Iso está, e se vota e seguro que teñen os votos suficientes, non hai ningún problema. Agora, o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno de Cangas a acordar a reprobación do Goberno local, creo que están confundindo términos aquí, e que era a miña crítica, que estaba mal redactado. Por suposto, se nos reproban, a reprobación hai que asumila, é tamén unha potestade que teñen vostedes. Sin ningún problema. E non lles voto iso en cara, en ningún momento. Voto en cara que nos pidan que nos reprobemos a nos mesmos, nada máis. E pensei que o mellor podía ser un erro de redacción, pero tal como vostede o explicou, non o é. Non o é. Entonces creo que o entende mal ou directamente non estamos de acordo, evidentemente, co ese punto 3. Nos parece ben, como dixen antes, os puntos de engadido que propón a alternativa, e en canto ao que fala vostede de modificar o punto 4, como moi ben dixo vostede, do que eu falei é unha proposta que parte de un colectivo externo ao Concello. Entonces non vou eu a facer esa proposta. Cando a faga o colectivo externo, pois evidentemente apoiarémola. Pero neste caso non imos nos a modificar utilizando o que propón ese colectivo, que non sequera vou a nomear, porque non pretendo aproveitar o traballo que realizan eles nese sentido, ao contrario que quen coloca o seu logotipo en vídeos de outros e o sube ás súas propias redes. Gracias. Pecha 3 minutos para pechar a segunda quenda. Ben, señor Iglesias, quedou bastante claro o único que lle preocupa desta moción. E iso é o que tristemente marca o rumbo, porque vostede ademais o concelleiro de Medio Ambiente, non? E iso é o que tristemente marca ese rumbo. Que pena de verdade. Pero bueno, non pasa nada. A moción é clara, o que pide tamén é claro. Modificar o punto 4, hombre, que vostede non pode facelo, ou fago eu, ou vostede non pode, e eu son a que está a que dice que o pode modificar para non ter que esperar a que vostedes o presenten, pero non pasa nada. Se vostede non quere modificalo neste pleno, non pasa nada. Traerá vostede a proposta e nós, por suposto, votarémola a favor, porque xa estamos dicindo que a estamos aceptando e que a incluiríamos hoxe para que tivera unha tramitación máis rápido e para que vostede poidese, canto antes, convocar esa mesa que sempre se lle pediu e que nunca se convocou, por outro lado. Por iso, un ten que ser tamén autocrítico e cando ten que decir isto fixen no mal, o fixen mal e non pasa nada, porque dos errores, señor Iglesias, tamén se aprende. Nunca se aprende cando un pensa que o fai todo ben e nunca se aprende cando un leva todo a parte de confrontar, porque hai problemas que están por encima de todas as siglas. Así que, bueno, o seu camiño está claro. Eu non vou a pretender sacalo del, dame bastante mágoa que sea así, que non vexa un ben común, pero bueno, nós imos seguir pedindo que se solucionen estes problemas porque todos convivimos con eles, porque a todos nos afectan e porque nos importan e porque debería ser algo común a todos nós ter esta conciencia, porque a Ría de Aldán forma parte do noso ecosistema, da nosa vida e seguro que todos pasamos tempo, podemos disfrutar e coñecemos xente que tamén vive deste recurso. Así que vostedes mismos, nos, por suposto, os puntos de alternativa, sen ningún problema, xa o dixen, creemos que enriquecen a proposta e se suman. Nada máis, non teño nada máis que decir. Grazas. Ben, pois estou de acordo coa propoñente en varias cuestións e eu tamén lamento que ao final teño a impresión de que esta é unha vez máis unha moción de postureo para querer anotarse un tanto sen aportar nada, porque ustedes aquí representan a Xunta de Galiza, a cal gobernan con maioría absoluta. E dixo vostede en sede parlamentar que se queren axuda que a pidan. E este Concello pediu axuda á Xunta de Galicia en numerosas ocasións. E se van seguindo os pasos que foron marcados para eso. E logo tamén me chama a atención
ese discurso incoherente no que, por un lado, decimos no punto anterior que se está a enriquecer o Concello e que temos que baixar os impostos, e aquí vimos a pedir intervencións que todos sabemos que son millonarias, que este Concello ten demostrado por activa e por pasiva que non ten capacidade de abordar todas esas actuacións que son tan urxentes e teóricamente que nos importan tanto a todos e a todas. Porque no fondo estou segura de que a pesar da contienda política é certo que nos preocupa a todos porque estou totalmente segura de que todos e todas amamos a nosa ría de Aldán. Ben, tampouco estades a demostrar nada porque o Concello de Cangas deses impostos que se mencionaron antes, por cierto, que da carga impositiva que asumen os cidadáns a que perciben os concellos é mínima, absolutamente mínima. A maioría dos impostos no Estado español se pagan a través do IRPF, pago de IBI, etc. E iso logo se distribúe dende os organismos superiores. Os concellos somos de lonxe a administración máis pobre. E iso no fondo sabenno todos e todas os veciños. O que me chama a atención é que a pesar de eso e de saber eso, cada vez se botan máis, se traen máis pelotas e máis cargas para os concellos. E as administracións superiores botan balóns fora permanentemente e o vamos a ver nas mocións que siguen. E así o Concello se fai cargo do conservatorio, se fai cargo dos comedores escolares, se facía cargo do OGAD e agora temos que facernos cargo de absolutamente toda a rede de saneamento cando 6 millóns de euros se pagaron desde este Concello, retorno do investimento cero. Cangas 6, a Xunta 0 a favor de Cangas. Así que, por favor, sería o momento de verdade de que o feito de ter unha parlamentaria nos supuxera ter algunha contrapartida e non só unha candidata pagada para que poida facer a súa campaña a gusto durante todo este mandato. Esa é a realidade, que o único que nos está é costando, pero non estamos tendo ningunha contrapartida para Cangas. E iso que é unha percepción que seguramente non teña eu soa. O tempo o dirá. E si queremos axuda e a pedimos, e seguiremos pedíndoa. E consideramos que as responsabilidades son compartidas, pero non porque queiramos ser tacaños no investimento da nosa ría, porque ustedes van a traer dentro dun momento unha proposta de modificación de crédito, pero oigan, estánme dicindo que temos que meter o diñeiro aquí, digan ustedes de onde van a sacar o diñeiro, se ademais queren baixar os impostos. Entonces, se o Concello perdone, manteña vostede o respeto. Eu teño o tono e estou tendo un tono respetuoso. Vostede non ten educación porque me está interrumpindo. E eu, por exemplo, non é... Pois sinto, se yo sento mal, tamén me sentarán a mí mal tantas cousas, e máis teño que aguantalas. Pídolle silencio. Pídolle silencio, porque non terminei, eu non estou chillando. A única que está chillando, que estou segura que se escoita dende este micrófono, é vostede, que tenga mala educación habitual. E vou empezar a chamala a orde. Chamo ya, primeira chamada a orde. Sí, vai a seguir, porque a voto. A terceira vai fora. É simple, digo o regulamento. E que xa está ben. O único que pido é unha responsabilidade compartida, porque o Concello xa dixo que en solitario non pode asumir a magnitude do problema do saneamento de Cangas, tanto na ría de Aldán como na ría de Vigo. E aí o deixo. Vamos a pasar a... Non hai palabra que valga. Non lle dou a palabra, eu non estou acusando a ninguén de nada. Bueno, non lle dou a palabra. Pero as palabras as dou eu, non o señor secretario. Non sei. As palabras as dou eu, ou non? A señora alcaldesa la que dirige el debate. Vamos a votar a moción. Si total teñen ustedes a moción ganada, non sei que problema teñen. Non sei que problema teñen. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda a moción aprobada, efectivamente. Eu non estou nada nerviosa. Eso gostalle vostede dalo a entender con ese aire de suficiencia.
De votar o qué? Ah, porque aceptaba desas de Vitoria. Non hai problema, eu repito as votacións tantas veces como sexan necesarias, que non sería a primeira vez. Hai que votar as emendas. Entonces, repetimos o circuito, que total non vai a ter sorpresa ninguna. Vamos a votar a aceptación das emendas que propuxo a Alternativa dos Veciños. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado cos votos a favor de Alternativa Partido Popular. Votamos agora a moción no seu conxunto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción, eso sí, agora coas emendas, cos votos a favor de Alternativa do Partido Popular. Pasamos. Non está vostede no turno no uso da palabra. Vamos a pasar saneamento da Ría de Aldán. Punto 5 da orde do día de hoxe, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre o reforzo do transporte público na tempada estival. Doulle paso a propoñente. Boa tarde a todas e todos outra vez. Antes de entrar no contido desta moción, quero facer unha breve aclaración. No anterior pleno insinouse en varias ocasións que o reforzo do transporte da temporada estival fora decidido polo goberno local e non pola Xunta de Galicia. O pasado 14 de abril estivemos coa directora xeral e debemos enviarlle, como nos pediu o ano pasado, as nosas peticións e propostas para este reforzo. Por iso traemos hoxe esta proposta clara e concreta, pero sobre todo aberta ao consenso de toda a corporación, para que non haxa dúbidas. Estamos falando dunha competencia autonómica e dunha responsabilidade que debe asumir quen ten esa competencia. Entrando xa no fondo, o transporte público non é un luxo, debe ser un servizo esencial, un servizo que vertebra o territorio, facilita a vida da veciñanza e contribúe a un modelo máis sostible. No caso de Cangas, isto é aínda máis evidente no verán. Somos un dos principais destinos turísticos das Rías Baixas e iso implica unha presión enorme sobre o noso territorio. Cada verán a veciñanza sofre a mesma situación, colapsos nas estradas, problemas de aparcamento, riscos para a seguridade viaria e problemas para os servizos de emerxencia. E isto ten unha consecuencia clara: menos calidade de vida para a veciñanza. Ante isto, hai unha ferramenta evidente como é reforzar o transporte público, xa que permite, por un lado, reducir o uso do coche, mellorar a mobilidade, avanzar cara a un turismo máis sostible e facer un concello máis habitable. O problema é que os servizos actuais son claramente insuficientes, especialmente polas tardes, noites e as fins de semana. Por iso, esta moción é sinxela e concreta. Pedimos á Xunta que reforce o transporte no verán adaptando as necesidades, que aumente frecuencias e horarios nas liñas máis demandadas. Falamos de medidas moi específicas, máis buses pola tarde e pola noite, mellor servizo nas fins de semana e adaptación á demanda real que hai no verán. Ademais, propoñemos algo que nos parece fundamental, que exista unha colaboración e coordinación real entre as administracións para planificar a mobilidade estival. Non estamos pedindo nada extraordinario, xa que a Xunta xa anunciou que o aceptará, pero estamos pedindo que faga o seu traballo. E por iso traemos esta moción, para que este pleno fale cunha súa voz en defensa da veciñanza de Cangas. Actualmente, as liñas incluídas no contrato Xengue 852 presentan servizos insuficientes para dar resposta á demanda existente durante o verán, especialmente en horarios de tarde e noite e durante as fins de semana. Por todo isto, considérase imprescindible que a Xunta adopte medidas urxentes para reforzar os servizos xa existentes, ampliando frecuencias e horarios nas rutas máis demandadas. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a reforzar de maneira inmediata o servizo de transporte público no concello de Cangas durante a temporada estival, especialmente nas liñas incluídas no contrato XG 852. Segundo, solicitar a ampliación de frecuencias e horarios da ruta Cangas-Balea-Seixo, Limenso-Ío, Nerga-Donón. Proposta de reforzo de luns a sábado, Cangas-Donón
a 4:09, do non Cangas 4:30 e 9:30, ou os domingos Cangas do non 11:30, 4:09 e do non Cangas 12, 4:30 e 9:30. E solicitar o reforzo da ruta Vilanova e Olimens, Seixo, Balea, Cangas, de luns a vernes de Cangas a Vilanova ás 4 e ás 9, de Vilanova a Cangas 4:30 e 9:30, os sábados de Cangas a Vilanova de 4 ás 4 e ás 9, de Vilanova a Cangas ás 4:30 e ás 9:30 e os domingos Cangas Vilanova 11:30, 4 e 9 e Vilanova Cangas 12, 4:30 e 9:30. E por último, solicitar o reforzo da ruta Bueu Aldán Cangas, ampliando todos os días da semana, especialmente as fins de semana, última saída Cangas Bueu ás 9 e última saída Bueu Cangas ás 9:30. Sexto, instar a Xunta de Galiza a establecer unha liña de colaboración co Concello de Cangas para o deseño dun plan integral de mobilidade que inclúa coordinación institucional, avaliación da demanda real, medidas complementarias ao transporte público, integración co modelo turístico sostible do municipio. E sétimo, dar traslado desta moción á Xunta de Galiza e aos organismos competentes en materia de transporte para o seu coñecemento e efectos oportunos. Grazas. Ben, abrimos entón a primeira quenda, señora Prieto, señora Portas, señora Martínez. Turno para Pío. Boas tardes a todas e a todos. Antes de entrar no punto, quero correxirlle a señora alcaldesa porque fixe un comentario que é falso. Vostedes, dixo claramente, vostedes aquí representan a Xunta de Galicia. Non, representamos a máis de 6.000 cangueses que nos votaron sendo partido mayoritario desta corporación. Iso creo que é necesario aclaralo. Non representamos a Xunta de Galicia. Para presentar a Xunta de Galicia representanse no Parlamento de Galicia. Aquí estamos os representantes do municipio de Cangas. Mal que lle pese. Que o mellor algúns de aquí están representando intereses de outros concellos limítrofes, como o Concello de Moaña, por exemplo. Ben, Efectivamente, cada un é libre de facer a lectura política que máis lle interesa. Acaba de lóxicamente. demostrarlo vostede. Por eso, en base á súa opinión, nos facemos a nosa. Pero nos, con moita claridade, representamos a máis de 6.000 cangueses. Que lle quede claro. Entrando na cuestión, pois agradecemos esta proposta, lóxicamente. É unha proposta positiva, pero é unha proposta que ten un enfoque errado. E vou a explicar o porqué. Sin establecer ningún tipo de críticas aos veciños, ás persoas que visitan o municipio, e sobre todo na época estival, e persoas que dinamizan a nosa economía, creo que a preocupación fundamental que debemos ter en conta son as veciñas e os veciños que residen todo o ano no municipio e que residen todo o ano nas parroquias de Aldán e Vigo. Entonces, este enfoque creo que se erra e que se olvida un pouco desas persoas e que se centra, sobre todo, nos visitantes. Por que digo isto? Por dous aspectos. Un primeiro aspecto, os veciños teñen unha necesidade de transporte colectivo, como ben dixeron vostedes e como ben firmaron vostedes no pacto de investidura entre os grupos que formaron parte do pacto, de fomentar o transporte público. Eses veciños necesitan de transporte público todo o ano e necesitan de liñas en mellores condicións todo o ano, non só na época estival. Por iso falo de que cosea esta proposta. En segundo lugar, esta proposta debería ser aumentada no senso en que os veciños vense perxudicados no verán por esa afluencia masiva. Nos seguimos tendo en primeira línea a defensa dos intereses das veciñas e os veciños deses entornos para minorar o perigo. En segundo lugar, entendemos que se solicita o esforzo ou se reforzo, como ben solicitamos na moción do pleno anterior, pero debería ser a través dun estudio previo. A señora Abal nos transmitiu que quería chegar ao consenso e a unanimidade total. Lóxicamente non pode haber un consenso cando se nos presenta a proposta aquí e non hai forma de variala. En segundo lugar, esas propostas non estou totalmente de acordo con elas desde o punto de vista de veciño, non só de corporativos. Hai algúns dos barrios que necesitan tamén reforzo de mañán durante a semana.
algúns dos barrios. E iso non está contemplado nesta proposta. Por iso, nós, na moción anterior, solicitamos que se establecera unha negociación con tempo donde participaran todos os grupos políticos e os colectivos de veciños afectados. Por iso, este brindis que vostede fai, gustaríanos que se pusera en práctica e que se fixera, antes de traer esta proposta, unha negociación con unha proposta máis realista e que estudiara de verdad as necesidades. Por todo o anterior, nos presentamos unha engádega tendo en conta que as necesidades non se cubren exclusivamente con esta cuestión. Esa engádega ten 3 puntos. O punto 8º, o Concello de Cangas comprométese a iniciar o xeito inmediato os trámites para a sinatura dun convenio Ximos Servicio de Interés Municipal coa Xunta de Galicia para cofinanciar a ampliación de frecuencias e horarios recollidos nos puntos do 2º ao 7º, asumindo a súa responsabilidade na modalidade interna e estival do municipio. Punto 9º. O Goberno local comprométese a levar ao vindeiro pleno ordinario unha modificación de crédito para dotar os fondos propios a partida orzamentaria necesaria para o financiamento municipal do devandito sumo. E 10º. O Concello de Cangas comprométese que unha vez implementado este modelo de colaboración a través do Ximos se elabore un estudo técnico no prazo de 6 meses para estender o reforzo destas líneas internas ás parroquias durante todo o ano e non exclusivamente como un parche para a temporada estival, dando así cumprimento ao punto 15 do Pacto do Goberno local. Entonces, facendo uso das súas palabras, estamos expoñendo a nosa proposta para a negociación, estamos expoñendo que vostede dice que necesita de colaboración de outras administracións co Concello e creo que é unha proposta positiva. E non é unha proposta política, porque están aceptando o concellos de todas as colores políticas e concellos de menos de 50.000 habitantes. Concellos de, podolle dicir, no municipio Ainda queda o segundo turno. na provincia de Pontevedra, por exemplo, Vilagarcía ou Vilanova de Arousa. Pecha o primeiro turno de 5 minutos a propoñente. Vale, quero aclarar porque creo que se están mezclando cousas completamente diferentes. No pasado pleno, o Partido Popular trouxo aquí unha moción para falar do plan para o IO. Nese plan para o IO aparecía un reforzo do transporte. Fomos á Consellería, estivemos coa Directora Xeral de Mobilidade e o que nos pediu para reforzar na temporada estival foi que lle mandáramos un escrito cos horarios para a temporada estival e os reforzos do verán. Iso por un lado, por iso que traemos aquí que este ano, como ano pasado, o Goberno mandou o que considerou e a vostedes non lles pareceu ben, pois este ano decidimos traelo a pleno para que o digamos entre todos. Sí que poden modificalo porque poden facer engadidos, como acaba de engadir máis cousas. Entón, iso non é certo, sí que poden modificar o documento. Por outro lado, pasamos ao tema do transporte durante todo o ano. Pareceme fantástico que a Xunta sexa capaz de propoñer un SIMU. Sí que é certo que eu non lle chamaría colaboración, porque o certo é que colaborar para min vai implícito con outras cousas. Colaborar non é firmar un acordo no que di non que o Concello de Cangas pague o que eu non vou a facer, que é o transporte. E a min pareceme completamente lógico que di, non estamos obligados como Concello de menos de 50.000 habitantes, pero non me parece lógico nin normal que sexa o Concello de Cangas o que pague transporte. Como non me parece normal que se pague comedores escolares e outras competencias que non son propias. Antes falabades de diferentes impostos. Eses impostos non se cobran todos dende o Concello de Cangas, van ás outras administracións. O 50% do IBE vai para a Xunta. Que fai a Xunta con todos eses cartos se non se fai cargo das súas competencias? Parécenos absolutamente normal, lógico, e, bueno, creo que deberíamos traer outra moción, se esa dun bando, do outro, pero igual falar do que queremos para o transporte durante todo o ano. Parece que hai certa incongruencia. Por un lado, queredes estudos para poder aprobar esta moción, pero a súa vez queredes que traíamos xa a proposta de SIMU para facelo. Eu estou de acordo en que xa que a Xunta non é responsable en temas de mobilidade, que sexa o Concello quen asuma esa responsabilidade, pero haberá que facelo ben, porque o mellor un convenio
un SIMU non é o máis non é o mellor para o Concello de Cangas nin para optimizar recursos económicos. Agora ben, falabades antes tamén do tema do saneamento. A mí parece moito máis importante, como decides, que o saneamento é a competencia absoluta e total da localidade, que é así, que a Xunta pague todas as súas competencias e o Concello, entón, todos eses cartos serán destinados para o saneamento, que boa falta fai. Por agora nada máis. Abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos. A señora Prieto non está. Señora Portas. Ben, bueno, entendo porque non o deixou claro a propoñente que non acepta a emenda do Partido Popular. Quero máis que outra cosa pola cuestión de debate, é dicir, non o entendí, non o dixo claro, non dixo nin sí nin no, entón, para poder nos continuar co debate, quixéramos escoitar exactamente. Non acepto a proposta porque entendo que son temas completamente diferentes e isto deberíamos falar no seu momento. Ben, bueno, a ver, levamos, a ver se consigo facelo en 3 minutos, porque xa vexo que todo o mundo pode falar 5 menos alternativa. Ou al menos o que levamos hoxe de pleno. Entón, vou intentar facer rapidiño. Señora Victoria, Yo usted digo- nas quendas dos 5 minutos rehusou digo, intervir. Podo E a decir que o segunda é de mire, tres. podo decir que Vou a xusto, volver a xusto. poñer a cero, para que non lle conte. Vale, bueno, nos remetimos a que a xente o mire. Vamos concretar. Nos vamos a apoiar a moción do BNG porque preferimos algo que nada. Pero non consideramos que sexa interesante ni a perfecta. Al menos, como dixo a propoñente, esta vez o traen e non o traen por detrás como as veces anteriores. Eso me nos parece positivo e queremos valorar e recoñecerlo esta vez. Tamén nos chama enormemente a atención que saian 4, 5 ou 6 noticias na prensa durante toda esta semana sobre este tema. Había acordo, non había acordo, lo íbamos a resolver, non íbamos a resolver, estivemos con transporte, non estivemos. Aceptamos el SIMU, non o aceptamos. Bueno, a non nos quedou claro, vale? Todo o que saiu en prensa estes días con respecto a ese tema, co cual entendemos que non hai acordo, senón non viría a moción. E con respecto á moción do Partido Popular, comparto completamente o comentario de que moitas veces este tipo de moción debería estar máis destinada aos veciños e ás veciñas, que son os que teñen o grave problema, máis que o que veñe de visita, porque ven con tempo disponible para facer o que eso. E que ademais consideramos que non soamente unha cuestión deste tipo de lineas vai resolver, porque ademais tamén nos medios de comunicación, porque xa lles digo que a nós non se nos informa de nada, se recoñeceu que o servicio o ano pasado non funcionou, non valeu de nada. Ben? Iso pon a prensa, non o decimos nós. Co cal, preferimos máis algo que nada. Si nos gustaría, e aí collolle a batuta o que acaba de dicir a concellera propoñente, que sí que nos gustaría ver unha proposta na profundidade do que falaba o concelleiro Pío Millán, porque sí que creo que o que falta aquí é realmente un plan real municipal para unha línea regular circular para os veciños e as veciñas de Cangas. Ben, e como xa levamos 3 anos pedindo en moción, se non vai ir para diante ni para atrás, pois ao mellor, se traemos unha proposta, avanzamos un anaquiño, porque sinceramente eso sería darlle o servicio aos veciños e as veciñas, e no verán intentar xa ter unha costume de uso que en este momento pois non se ten, nin a xente coñece, nin ten onde deixar os vehículos para coller o autobús, nin sabe exactamente de que vai esta línea e que ademais xa digo que nos medios de comunicación se recoñece que non funcionou o ano pasado al menos este método. Co cal, bueno, nos animamos a eso, que tanto unha banda como a outra tragades unha nova proposta, nos apoiaremos pois a moción con emenda e sen ela tamén aí vamos a aprobar, pero consideramos que é importante porque teñen un problema moi serio no IO e en Aldán, principalmente no IO, e a verdade é que deberíamos resolvelo. Hai un detalle que o señor Pío Millán, ao ler a moción, simplemente para que o recalque, no último punto di 3 meses, pero vostede dixo 6 e mal non interpretei coa súa palabra. Entón, para reafirmar se é que modificaron os 6 ou se sigue sendo os 3, pero hubo un lapsus, vale. Digo, porque dixo unha cousa e está escrita outra, simplemente para confirmar. Ben, señora Martínez. Turno entonces para o Partido Popular. Sí. Señor Pío Millán. Faría un rogo á alcaldía antes de que comenzara o tempo, facerlle unha consulta ao secretario, se pode ser, se o considera, unha consulta técnica, si a proposta de Engádega
do rexeitamento por parte do propoñente da moción se é suficiente ou tense que votar para rexeitala? Cando hai unha moción que non ten efectos xurídicos, simplemente case a vontade de facemos relativo a un determinado asunto, estas mocións poden ser retiradas por ponentes sin necesidade de votación alguna. Outra cousa é cando poden producir efectos jurídicos. No cal, se había algún grupo que decidise retirar, habería que votar sobre o procede ou non. De todas maneiras, sí que me gustaría recordar que este debate xa se deu en sesión plenaria xa fai uns anos, e o que acordáramos foi que o propoñente, incluso se está en minoría, se non quere aceptar unha emenda, se respeta a vontade do propoñente, pois senón non tería ningún sentido. Poderían ustedes, digamos, desvirtuar calquera moción. E foi un pacto que acordamos todos. Solo é por recordar. Non, está ben. Pero recordo esa conversa. Establecer un criterio, cada secretario municipal ten unha forma de traballar dentro da normativa, lóxicamente, e gustaríanos ter máis ou menos claro como vai a funcionar co secretario, ademais coa plaza en propiedade como ten este señor. Se le digo que eu entro do punto de vista legal do acordo a que dirixe o debate al señor alcaldesa. Non entro. Eu remítome ao acordo tácito que tiñamos os grupos políticos. Creo que vou seguir respetando este acordo que tiñamos. Entonces, bueno, se a propoñente non acepta a emenda, o lóxico é votar a moción tal e como se presenta. Doulle agora así o seu turno. Gracias por a aclaración as dúas partes. Ben, señora Vale, eu de entrada xa dixen que a proposta é positiva, que agradezco que se trae a pleno hoxe, creo que por primeira vez dunha moción que presenta o Partido Popular e que se aproba reacciona o goberno, e como tal agradezco esa postura, porque desgraciadamente a costumbre é totalmente a contraria, e como tal así lo dixen, é positivo, está engadindo algo, das un paso que ata agora non se daba. Lóxicamente, que nos gustaría, como volvo a reiterar, que a negociación pudera facerse con anterioridade a celebrar o pleno. Ben, esperamos que iso se poda facer cara ao que propoñemos de medidas cara aos veciños e as veciñas, porque volvo a repetir, a necesidade, creo, e a obriga nosa é preocuparse primeiro dos residentes de todo o ano. Eles teñen unhas necesidades. O transporte público creo que é unha demanda por parte de todos os veciños e veciñas, é unha obriga fomentalo por parte de todos nós, fora de grupos e de partidos políticos, é unha necesidade. Por favor, rogaríalle, señora alcaldesa, que gardara compostura e evitar a facer aspaventos a señora Martínez, por favor. Volvo a reiterar, nos consideramos que os veciños e as veciñas é un futuro moi necesario o transporte público, temos que melloralo, temos que facelo. Nese sentido, insistir, hai unha cuestión, de verdad, non é malo. Aquí votouse dunha vez un tema no cal dos membros da corporación se retiraron porque se veían afectados. Señora alcaldesa, pódese ver afectada vostede por esta votación ou non? Non sei en que me podo ver. Non sei en este caso en que me podo ver eu afectada por pedir cousas para Cangas, sinceramente. Pola súa relación laboral está totalmente extinguida coa empresa anterior ou... Pero entonces que me está querendo decir? Si eu en este caso estaría indo contra os intereses da empresa na que traballaba. Si non estou buscando si vostede pode entrar en incompatibilidades nesta votación. Bueno, pois mira, eu non me vou a retirar porque eu estou aquí defendendo os intereses de Cangas. Si non lle estou dicindo eso. Ben, de todas maneiras... os intereses cando propoñía a aprobación da ordenanza do taxi. Defendía os intereses do povo. Pero é completamente distinto. Isto é unha moción, non é unha proposta de goberno. É o mesmo. Non é o mesmo, non. Está votando. De todas maneiras... Fixen a pregunta, vostede teno claro, e gracias por aclaración. Nada máis. Volver a felicitar por traer isto gracias á moción do pleno anterior. Esperamos que continúe polo mesmo camiño porque é unha necesidade para este pobo a mellora do transporte colectivo urbano porque todos estamos convencidos. Nada máis. Pecha a propoñente.
Quería aclarar como miro que hai moitas dúbidas a xuntanza que tivemos coa directora xeral, na que non só se solicitou un reforzo na temporada estival, senón que se solicitaron reforzos de moitas liñas, tamén se solicitaron, como comentaba Victoria no anterior pleno, os reforzos do Monte Carrasco, tamén se solicitaron os reforzos que se pedían para as liñas ao Álvaro Cunqueiro, como comentaban as traballadoras e usuarios, solicitouse todo o que se requeriu. A proposta da Xunta foi volver a reforzar a temporada estival, cousa que concordamos con que non funcionou, por iso este ano traemos outra proposta completamente diferente a que eles fixeron, non a que pedimos e solicitamos, e esperamos que vai adiante xa que temos o apoio de todas e todos. Quería aclarar tamén o tema do SIMU, o que se falou na Xunta, que eles, como eles non iban a dar resposta a todas estas demandas para a veciñanza que nos solicitábamos, propoñían a facer un convenio, facer un SIMU. Ese procedimento é que eles envían unha serie de documentación que nós temos que enviar a súa petición, eles fan coas concesionarias que teñen unha proposta económica que temos que aceptar ou non. Eu a día de hoxe non podo valorar realmente iso porque non temos ningunha proposta. Ademais así, engado, como dixen antes, que o positivo que me parece é que se faga un estudo real sobre as demandas, sobre as rutas e o que hai que facer. Espero que desta vez sí que vai adiante. Por outro lado, sí que me gustaría decir que si vamos a volver a debater sobre este tema, que traian propostas concretas, pero sobre todo que si nos retan, como din por aí, a facer unha modificación de crédito, que digan realmente de onde se van a sacar eses cartos. Porque é moi valente, non? Decir, reto ao goberno a facer unha modificación de crédito. De onde queren quitar? De instalacións deportivas? Queren quitar de comedores escolares? Queren quitar de obras de saneamento? De onde se apetece quitar? De pagar a luz? Queren deixar de pagar, non sei, o canon da auga? Queren deixar de pagar? Entón, traian esa proposta a este pleno. Iso sí que sería valente. Nada máis, grazas. Señora alcaldesa, en base ás preguntas que fixo a concelleira, podo respostar? Gracias. En primeiro lugar, o SIMU sería algo similar ao que está pasando co transporte marítimo en canto ao convenio da Xunta dos tres concellos. 80% a Xunta, o 20% os concellos. E así está funcionando en Vila García e en Vilanova de Arousa. En segundo lugar, o capítulo 2 nos orzamentos 2024, se mal non me lembro, tiñan un orzamento de 6.400.000 euros, gastaron 6.300.000. Pasaron o ano 2025 con mesmo orzamento de casi 7.400.000 euros. Neses 7.400.000 euros existen partida. En terceiro lugar, existen subvencións para este tipo de xestións, as cales poden acceder se as xestionan. Nada máis. Sí, as subvencións ad hoc que todos coñecemos para os concellos amigos. Non vamos a estar dando turnos dun lado para outro porque senón non terminaríamos o debate nunca. Eu sei que quixera recordar que se dixo na anterior sesión plenaria literalmente que a alcaldía non pediu á Xunta o suficiente. Eu dixen que a Xunta deu a Cangas o que considerou e o que lle deu a gana, que nada tiña que ver co que se pediu. O que se pediu era máis ben unha proposta como esta, proposta que reiteramos nesta última xuntanza de fai apenas uns días, a cal dixeron prácticamente a todo que non, nada máis aceptaron mellorar un servizo porque efectivamente perxudicaba aos veciños e as veciñas. E a conclusión de todo é, sí, autobuses poñan ustedes os que queiran, eso sí, páguennos ustedes. Resulta que Cangas xa gasta aproximadamente 150.000 euros na súa contribución no plan metropolitano. É dicir, o que non podemos, e insisto, é aparecer aquí cada pleno con mocións que son cartas aos Reis Magos, porque os Reis Magos, pois vos sodes todos adultos, non existen. Os Reis Magos é o Concello, e o Concello ten os cartos que ten, lamentablemente. Non podemos estar dicindo que hai que sanear a Ría de Aldán e logo vir a pedir que fan falta un montón de autobuses e que os pague o Concello. Así fago política eu tamén. É moi fácil abrir a boca e pedir. O mellor é que os outros concellos cobran máis impostos e están máis enriquecidos. A ver se vai ser o final que non cobramos o suficiente.
é que hai que ser un pouco coherente, porque decimos unha cousa nunha moción e todo o contrario na seguinte, e así pleno tras pleno, moción tras moción. Hai que pedir con coherencia. Xa me gustaría a min ofrecerlle aos veciños o transporte que merecen e que a Xunta non lles ofrece. Pero na vida os concellos pagaron o transporte, iso sabémolo todos. Que agora toparon unha cuña para calzarnos outro morto? Claro que o toparon e seguirán cargándonos mortos para que os concellos, a ver se ao final acabamos zafándolle todo ás administracións superiores. E aí o deixo. Pero o transporte non o regalan, eso sabémolo todos. Vamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Aproveito para darlles as grazas por aprobar esta, perdón, que fallei, por aprobar esta moción por unanimidade. Bueno, será a excepción que confirma a norma, xa o di a frase. Bueno, en fin, temo que temos unha moción que se presenta por urxencia de alternativa dos veciños. Primeiro teríamos que votar o recoñecemento da urxencia por maioría absoluta. Doulle paso a señora Portas. Bueno, realmente a moción que presenta a Alternativa dos Veciños é sobre, bueno, o descubrimento esta semana dunha nova ordenanza reguladora do servizo do lixo que cunha aprobación inicial pola Xunta de Goberno da Mancomunidade. Entón, era imposible traela antes e o coñecemento que temos sobre esa ordenanza é xustamente de fai uns días. Entón, por eso é a urxencia para que todo o mundo sea coñecedor do que está a suceder e poder, bueno, pues actuar en consecuencia. Rematou entón a exposición da urxencia. Ben, pois entonces pasamos a votar o recoñecemento da urxencia da moción. Primeiro se recoñece a urxencia e logo se debate a moción, porque se non tuveran a maioría, se non tuveran os 11 votos, xa non se debatiría. Ben? Vale, pois votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado, entonces, polos 11 votos de Alternativa e Partido Popular. Abrimos agora sí, con normalidade, o turno do debate. Doulle os 5 minutos de explicación. A Mancomunidade do Concello de Morrazo procedeu a aprobar inicial unha ordenanza técnica que regula o funcionamento do servicio do lixo nos concellos de Bueu, Cangas e Moaña, publicada no BOP o 1 de abril do 2026. Male a trascendencia desta norma que altera os hábitos domésticos e impón novas obrigas á cidadanía, a súa elaboración levouse a cabo cunha notable falta de transparencia e sen un proceso de consenso previo cos sectores afectados. O propio Goberno da Mancomunidade recoñece que a norma foi levada con discreción, o que na práctica supuxo que o trámite de consulta pública previa se pechase sen ningún tipo de participación veciñal. Recordar tamén que esa consulta previa se fixo en agosto do ano pasado. Esta situación contravén o espírito participativo que debe ser as actuacións administrativas de gran impacto social, como é o caso, porque nunca Cangas tivo unha ordenanza deste tipo. Ademais, tras a análise técnica do borrador, detectamos graves riscos de inseguridade xurídica para a veciñanza de Cangas. A nova ordenanza do servizo presenta serias dificultades de coordinación entre a ordenanza fiscal aprobada fai escasamente un mes, o 23 de febreiro do 26, e a actual do funcionamento do servizo. Esta falta de coherencia entre a norma que define as tasas e a que define o funcionamento dese servicio pode situar os administrados nunha posición de total indefensión. A isto súmase a recente delegación de facultades inspectoras na Deputación de Pontevedra que permite a entrada en establecementos privados para realizar controis en que a ordenanza de funcionamento sexa aínda firme. Legislar sobre medios materiais e de inspección cando o soporte xurídico técnico está aínda en fase de alegacións supón para nós unha vulneración do principio de eficacia. Por todo o exposto, a Alternativa dos Veciños solicita o seguinte acordo: que o Pleno do Concello de Cangas inste a Presidencia da Mancomunidade do Morrazo, aquí falta un anaco, tería que ser que convoque a Xunta de Goberno da Mancomunidade
para a suspensión inmediata do prazo de tramitación definitiva da ordenanza reguladora do servizo a que se realice unha campaña informativa real e accesible a todas as parroquias do municipio, al menos que sepamos que é esa nova ordenanza do lixo. Solicitar á Mancomunidade a realización dunha auditoría de coherencia normativa para garantir que as obrigas técnicas impostas na ordenanza dos servicios non entren en contradicción coa dos incentivos e os descontos, é dicir, coas bonificacións da ordenanza aprobada en febreiro. 3. Instar a Mancomunidade a modificar o título do sancionador, o apartado das sancións, para incluir a figura de apercebimento previo antes da imposición de multas económicas por infraccións leves, priorizando o carácter educativo da norma sobre o afán recaudatorio. 4. Exixir á Mancomunidade que garante a igualdade no acceso ao servizo en todo o territorio antes de impoñer as obrigas técnicas específicas, tanto a veciñanza do rural como nos casos do casco urbano, explicarémolo, que non teñen hoxe en día o reflexo de mellora na calidade ou frecuencia da recollida. E, por último, dar traslado desta proposta á Mancomunidade do Morrazo, concellos afectados e colectivos afectados. O que buscamos un pouco é unha participación que tamén solicitamos na anterior ordenanza. Comentarlle a xente para que entenda a diferencia é que a ordenanza que se aprobou en febreiro é a fiscal coa cual se paga o recibo do lixo e que a ordenanza que se quere aprobar agora ou que ten xa unha aprobación inicial e está en período de alegacións é como funcionaría o servizo. Bueno, entre unha das cuestións que a nos relativamente nos chamou moito máis a atención é que levar o lixo ao contedor fora dos horarios que marca a ordenanza é unha sanción leve que se pode multar entre 300 euros e 2.000 euros. Pero é que resulta que a xente que nos pregunta cal é o horario, porque ninguén o sabe, non? Bueno, pois o horario é de 8 da noite a 10 da noite e o que chama a atención é que en moitísimas rúas do noso concello o camión non pasa todos os días. Entón, a mí se me vai sancionar por non levar o lixo no horario que se marca, pero o camión está pasando unha vez a semana. Entón, eso o pon a ordenanza non o di alternativa. Nos chama a atención que non se consultara, que non se fixera público, que non aparecera absolutamente en ningún medio de comunicación. Nos chama enormemente a atención que se haya aprobado por unha xunta de goberno da Mancomunidade cando o propio Estatuto da Mancomunidade dice que as ordenanzas son aprobadas por a Asamblea da Mancomunidade e, ademais, nos chama enormemente a atención que se fagan públicos todos os temas que se falan e se tratan e se acordan nas xuntas de goberno da Mancomunidade, menos xustamente a Xunta de Goberno da Mancomunidade na que se acorda este inicio desta ordenanza. Co cal único que queremos é que se nos explique un pouco como está o tema, que se paralice, que se nos dea a opción de participar en subsanar todos eses erros que nós podemos detectar e que queremos que, ademais, unha ordenanza de funcionamento do servicio ten que basarse en educar, informar e axudar a veciñanza a que todos podamos reciclar mellor e non sexa a base de sancións que aún por encima ni siquiera recoñecemos porque se nos sanciona. Ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Prieto, señora Martínez, señor Iglesias. Bueno, aclarar que non pretendía entrar a debatir antes o fondo da moción, sino debatir hasta que punto isto cumple co tema da urxencia, no sentido de que, como a propia moción indica ao comenzo, isto publicouse no boletín do 1 de abril e esos son 15 días para poder presentar esta moción. Pódense presentar mocións a este pleno hasta o día 15 do mes en curso e, quero decir, había 2 semanas tempo suficiente para poder presentar a moción. Entón, por iso, eu quería falar da urxencia, non do fondo da moción. Ahora, deixando iso aparte, agora xa está, evidentemente, entrando no propio contido, o tema do punto 3, que podemos estar de acordo co que se di aquí de incluir unha figura de apercebimento previo a imposición de multas, perfectamente válido ese punto. O que non estamos é polo suspensión da tramitación, porque, como xa temos debatido en múltiples ocasións, na propia Asamblea da Mancomunidade, e aínda que tamén se trataron estes temas aquí no pleno do Concello, donde toca facelo na Asamblea da Mancomunidade, como temos feito outras veces, aquí hai que recordar que si queremos ter o servicio que creo que todos queremos en funcionamento no menor tempo posible, o tema dos prazos é moi importante. Xa non vai entrar en vigor este ano
a ordenanza do que son os prezos, pero a hora de licitar, a hora de ter previsto como ten que ser ese servicio para poder as empresas que se presenten saber as condicións na que teñen que prestalo, o que único que estaríamos facendo é retrasar esa tramitación e entendemos que a xente, calquer particular, calquer organización, calquer colectivo pode presentar alegacións, como por exemplo a do punto 3, que me parece bastante coherente, no tempo que permite a súa publicación. Entón, entendemos que non vamos a apoiar esta moción no fondo, aínda que algunhas cousas, algúns cambios sí que podamos compartilas. Gracias. Turno para o partido Dolores Armelo. Sí, boa noite. Ben, eu creo, señor Iglesias, que non podemos facer ese debate, non tuvemos a oportunidade, non, de facelo na Asamblea da Mancomunidade porque non se nos convocou. Era a súa potestade o ano pasado e non hubo esa asamblea para poder debatir, polo cual non se pudo dar o debate. E claro, como tampouco se nos informou ata que o vimos efectivamente xa recoñecido, tampouco pudemos debatilo antes. Entonces, bueno, eu agradezo que a alternativa pois trouxera aquí esta moción de xeito urxente, porque creo que deberíamos habelo debatido, ¿no? Igual que debatimos a ordenanza fiscal. O que pasa que, bueno, para poder debatir as ordenanzas un ten que ser valiente tamén, ¿no? E estar disposto a poder consensuar e está disposto tamén a que todos os cidadáns, os profesionais, etcétera, etcétera, teñan voz e voto. E non se deu, tampouco se deu na asamblea na que se debatiu a ordenanza fiscal. Entonces, claro, non se pode apelar sempre ao consenso e a que somos asamblearios cando realmente o que facemos é aprobalo, como xa o di a propia moción, pola porta de atrás. Falta totalmente transparencia nisto e falta, por suposto, información. Efectivamente, imos a sancionar e a xente non sabe cales son os horarios. Falta claramente unha igualdade a todos os veciños para que podan cumprir isto. Por que? Pois porque non teñen todos, bueno, as mesmas oportunidades. Porque aquí falamos, claro, sí, sancionamos dun xeito, bueno, pode parecer, ¿no? Liviano, a mí non me parece. Por suposto, hai que apercibir antes, é algo que, bueno, que de seu estaría ben, mostraría boa vontade. Aquí non se amosa boa vontade neste regulamento. Eu, pola nosa banda, sí que nos gustaría facer unha engádega, se é posible, vou na facer in voce, como punto 6, instar a Mancomunidade a levar a citada ordenanza á Asamblea da Mancomunidade, aínda que veña a toro pasado, creo que é onde debería debatirse, ¿no? E que a Asamblea, por suposto, fose pública como deberían ser todas, e non parcialmente pública. E creo que, bueno, a urxencia da que falou vostede tamén, señor Iglesias, xa se votou antes, o sea que creo que non había lugar aquí a traela, ¿no? É urxente, por qué? Pois porque é algo que a todos os veciños nos afecta e é urxente porque aquí é o primeiro pleno desde que vimos publicada esta ordenanza pola porta de atrás. Nós estamos de acordo con que todo isto ten que ser máis público, ten que ser bastante máis consensuado e ten que ser polo menos debatido e falado. Nada máis. Fecha propoñente. Ben, non se entende a urxencia porque foi publicado o 1 de abril. Digo, eu non vexo BOE todos os días, ao mellor os demais veciños si temos sorte. Foi casualidade o tropezo con ela. E máis, non fixeron prensa dela, nin o comunicaron a ninguén, nin nada. Está escondida nunha esquina na páxina da Mancomunidade. O sea, foi casualidade. Este luns, estou dicindo. Entón era imposible traer algo antes que non coñecíamos. Eso é a primeira. Se queremos ter o servizo como queremos, di o Concelleiro de Medio Ambiente, ten que entrar rápido en vigor.
esta ordenanza estivo en exposición pública polo que din os informes da Mancomunidade en agosto do 25. Mira que non houve tempo en decirnos que existía, en negociar, en presentar, en falar. E máis, se aprobou despois a ordenanza fiscal e en ningunha das reunións cos colectivos se falou deste tema. En ningunha. Ben? E mira que non houve festa coa ordenanza fiscal do lixo, ben? Pois ningún colectivo tiña coñecemento desta ordenanza. Entón, claro, é difícil discutir ou participar nalgo que non se coñece. Vou a ser, para que os veciños e as veciñas entendan hasta que grado ten esta ordenanza, decir, existe unha contradicción donde a ordenanza fiscal, donde pagamos a taxa, di que teríamos unha bonificación do 15% sempre e cando compostáramos nas nosas vivendas, ben? Pero que a nova lei de funcionamento di que é obrigado compostar aquelas persoas que teñen unha vivenda con un xardín. E a palabra di claro, obrigado, é dicir, non existe bonificación. Pero que existe? Sanción. É dicir, o que non composte vai pagar 126 euros máis o que corresponda da multa entre os 300 e os 2.000. Iso di a ordenanza, non me estou inventando eu. E o que sí que composte, entón sí, vale. Logo ten un 15% de bonificación. Ben, ao mellor no rural isto non é tan complexo, pero pensemos na xente do casco urbano. Ben, se di na bonificación e na norma fiscal que se nos vai a bonificar por usar o contenedor marrón. Bueno, desconto. Entre Bueu e Cangas hai 42 contenedores marróns. Corresponden aproximadamente, porque coa cidadanía dos tres concellos, pois estamos nos 58.000, bueno, pois cada contenedor marrón son 1.100 persoas. A ver se conseguimos meter as bolsas todas en cada contenedor. Ben, bueno, pois meter e compostar nese contenedor marrón sí que é bonificado, pero se non o fago, se me pode sancionar. Ben, e onde están os composteiros comunitarios que ten este concello? Pois temos 4 ou 5, é dicir, o que vive no casco urbán ten que ir ao quinto pimiento se queremos cumprir coa bonificación. E iso non é o triste, é que ademais me teño que quitar unha foto conforme composto, pero que o propio informe do interventor e da secretaria da Mancomunidade di como non vamos ter medios para poder acreditar esas fotos ni esas bonificacións, bueno, pois xa iremos mirando como vamos resolvendo. Entón, nos aclaramos, existen moitísimas contradiccións e estas son as máis mínimas que eu lles podo definir. Ben? É unha ordenanza completamente feita copia, pega e pego. Ben, lendo na prensa estes días tamén se di por parte da Mancomunidade. Non, se a idea non é sancionar. Non existe en ningún lado da ordenanza simplemente pois, o apercibimento que nos pedimos. Non existe. Pon sanción. Non pon absolutamente nada máis. E despois di, non, se non puxemos as sancións. Non as definimos, iso di a lei estatal. Non, iso non é verdad, tamén se minte. A lei estatal di cal é a cantidade económica que se paga se é unha leve, di a cantidade económica que se paga se é unha grave e di a cantidade económica se é moi grave. 3 millóns de euros a moi grave. Ben? Pero o que non di é que temas entran nunha leve ou nunha moi grave. Bueno, pois a leve é que se tú te retrasas 10 minutos en levar o lixo ao contenedor na hora que está marcada, pois pode ser unha leve. Eso o di a ordenanza. E consideran que non é importante, porque para que funcione o servicio é importante facer esa lei. Ostra, pero en cambio na ordenanza non hai ni un solo artigo que obliga a empresa a limpar os contenedores que o di o contrato coa de ratas que temos por toda a avenida de Coruña, de Vigo, de Bueu. Aí non hai obligación por parte de la empresa que coja el servicio. Ningunha. Non existe en ni un solo artigo esa parte. E despois nos atopamos con que en estas 2 semanas non sabemos o porqué, casualidade, toda casualidade, que se nos están chegando aos negocios uns inspectores que entran pola porta e nos din, no, es que somos inspectores de reciclaxe da Deputación. Déanos ustedes a nosotros la documentación. Bueno, chegaron ademais a pedirlle que queremos pesar o lixo da bolsa. Uns inspectores que nunha ordenanza que está aprobada solamente inicialmente sin alegacións, que non é firme, con que competencia me entran a min a medirme eso, a pedirme documentación, sin acreditar exactamente quen son, quen non son, a xente non son. Quedan 3 minutos O sea, na non segunda sabía nada, quenda. entón, o que non nos parece isto, por eso pedimos a suspensión. Vale. Empezar de Quedou cero. claro. Queda unha segunda quenda. Ben, señora Prieto, señora Martínez, señor Iglesias. Bueno, non sei por onde empezar, a verdade. Creo que está mezclando algunhas cousas.
está mezclando o contrato, as condicións do contrato que se vai licitar co regulamento de uso. Evidentemente, nese contrato, nas condicións, terá que pedirse a empresa, por exemplo, algunhas das cuestións que dixo vostede en canto á limpeza dos contedores, e iso non ten que ver con que no regulamento que afecta aos usuarios se poña o tema da limpeza dos contedores. O sea, son cousas que completamente distintas, non van no mismo documento. Eso por un lado, por eso digo que creo que se están mezclando aquí cousas. En segundo lugar, cousas como que pon no punto 3 son perfectamente asumibles a presentación dunha alegación para que se modifique. Quero dicir, estamos perfectamente en tempo e pódese facer. Non hai nada que o impida. O sea, que se teñen esta proposta, que como xa lle dixen, me parece bastante razonable, non hai, calquera pode presentala. Así que me dá impresión, insisto, como dixen na intervención anterior, de que isto que busca é paralizar o proceso para que en realidade aquí non haxa unha mellora do servizo neste mandato. Iso que me dá impresión. Espero equivocarme. En canto á intervención do voceiro do Partido Popular neste punto, decir que os debates na Asamblea da Mancomunidade é difícil dalos cando se impiden violentamente. Gracias. Turno para a señora Armelo. Ben, a ver, nós temos moi claro cal foi a intención de facer isto así, es que está claro. Agosto 2025, bueno, hubo 2 asambleas posteriores. E vostedes, o único que lles importaba, o único motivo para convocar a asamblea era para poder cobrar o tasazo que teñen vostedes a intención de cobrar, que espero que podamos entre todos paralo. Porque iso non é pensar nin na veciñenza, nin en ninguén. Iso é pensar en vostedes. Fixeron vostedes unha ordenanza fiscal ad hoc e agora tamén fixeron unha ordenanza reguladora ad hoc. Sen pensar nos veciños nin nas veciñas, sen pensar en consensuar. Esta é a realidade. E aquí non hubo debate porque vostedes o prohibiron. Foi a primeira vez na historia da Mancomunidade que unha asamblea non foi 100% pública. E non foi porque tiñan medo a xente, porque sabían que enganaran a todo o mundo. Esa é a realidade, señor Iglesias. Lle guste máis ou menos. Aquí ninguén foi do axente que estamos aquí. Ninguén foi violento con vostedes, nin con nadie. E nós tamén sufrimos violencia. E moito tempo despois seguimos sufrindo a violencia, porque a violencia tamén é verbal. E se nos acusou de cousas que non tiñamos, responsabilidade. Mais a sufrimos. Esta ordenanza que queremos paralizala está claro, nos vamos a alegar contra ela, evidentemente. Evidentemente, creemos que ten bastantes lagunas, creemos que non se fixo do xeito máis apropiado, non coñecemos a delegación da Asamblea na Xunta da Mancomunidade para poder aprobala en Xunta, que iso é o primeiro defecto que vemos. Porque vostedes non trasladan ningún documento. Son vostedes o oscurantismo personificado, e isto é o que pasa. Agora sí, despois, agora de victimizarse e agora de presumir ser asamblearios, ou sociais, os primeiros. Pero o que pasa aquí, señor Iglesias, é que o dato mata o relato. E por moito que un diga que pensa nos veciños, os veciños saben ben no que pensan. E vostedes o que pensan é meter a man ao bolsillo, tentar multalos o máximo posible, cero información, cero pedagogía, e así é como funcionan. E están vostedes contentos, por qué? Pois porque ao final a ordenanza fiscal se aprobou en Moaña e creen que están libres, pero non. Foron os precursores de todo isto, de todo este tasazo e timo. E seguimos timando os veciños e veciñas. E esta é a realidade. E esta ordenanza é tan oscura como a fiscal. Nada máis. Pecha a propoñente, ten 3 minutos. Ben, vamos deixar claro o concelleiro de Medio Ambiente de Cangas que considera que non lle quedou claro. Si queremos paralizar a ordenanza.
por si non lle quedara claro. E sabe por que a queremos paralizar? Non é para non ter o servizo que non queremos. Cangas leva toda a vida sin unha ordenanza deste tipo. Nunca a tivo. É a primeira vez. É a primeira vez e o servicio puido funcionar mellor ou peor. Donde se marcan as directrices do servizo? No contrato que se lle faga a adxudicataria, no prego de condicións á empresa que queira coller o servicio. Aí é onde se lle pon as condicións. Aí é onde se pon as condicións. Esta ordenanza o que indica aos veciños é ou baixas o lixo ahora que digo, ou composta na túa casa que é obrigatorio, ou faz esta bonificación ou se sanciona. Non di outra cousa, pon un horario que a xente descoñece de uso. Explica por riba que é o contenedor marrón, o verde e o amarelo, pois se non nos enteramos. Ben, pois se o que queríamos facer era pedagogía, que era o que se debería facer, que eso foi o que tamén se subvencionou no contenedor marrón na legislatura anterior, que era pedagogía, non tiralos como se foran setas polo Concello e que a xente non supera como funcionaban. Eso é o que ten que ser esta ordenanza pedagóxica, informar e educar, e non fai ningunha desas cousas. Eu poño un exemplo, claro, o feito de que a xente do rural composte na súa casa, o que aforra é número de transportes de camións para a mancomunidade. Evidentemente. Ben, pensemos tamén que o ben do noso futuro e do noso planeta correctamente, pero bueno, aforramos case un 70% nos custos totales da propia mancomunidade. Ben, pero que a quen se sancione a nós, a quen se nos obriga a compostar, o sea, se traslada a obrigación da mancomunidade de ter un servizo e desa empresa de exercer un servizo hacia os veciños, donde nunha ordenanza digo, Diego, bonifico si compostas, en la outra digo, que te voy a obrigar, porque non pon bonificación, pon obrigado cumprimento. Se fai a escondidas, sí, se fai a escondidas, e de todo é caso que máis lle molesta a alternativa, porque mira que parece que yo advertiron na fiscal. A xente yo dixo claro, queríamos falar, queríamos participar, queríamos presentar, e o fixeron a escondidas. E tanto tuveron que facer a escondidas, ben, que o Estatuto da Mancomunidade non está colgada na Mancomunidade, ben, e pon claro no seu artículo 5.b, por se alguén se despista. Ben, pon, para aprobar, por favor, podo continuar? É que aí a quen lle molestan miñas palabras. Ben, a competencia exclusiva a ten a Asamblea Xeral para aprobar ordenanzas, tasas e precios públicos. Home, pois no título pon ordenanza. Eu poderse chamar da forma que queiran. Entón, que fixeron? Pois nos sacamos un informe da secretaria onde dice que no, que parece que puede ser que esa ordenanza non sea exactamente unha ordenanza, e entón yo aplico el 95D. No, señores. Vale, estatuto da Mancomunidade do ano 99. Si non lle gustaban ese, tamén o puderon modificar na Xunta de Goberno. Entón, Pasaron xa os 3 minutos, ten que rematar. Alternativa espera que se aprobe esta moción, porque o que quere justamente é suspender esta ordenanza, claro. E o que esperamos claramente é que se faga pedagogía, que se nos informe, que os colectivos poidan aportar igual que na ordenanza fiscal, e al menos que se nos dé a alternativa de poder... Sí, que molesta, o que di alternativa sempre molesta. Non me molesta, solo que xa quedou Mire claro. o cronómetro, de verdad, vamos a regalar, 3 minutos e 40 segundos. 3 minutos e 40 Soamente segundos. a alternativa lle está cortando Mentira. hoxe e nos plenos anteriores. Non é certo. Podo De dicir feito, que antes temos debeu de falar como minutado. 9 minutos. Ben, Que non a cronometrei e como non, a usted como non sería correcto. cronometre, marca máis que... Non me molesta, si quedou claro. A alternativa dos veciños quere que se paralice a ordenanza. No, quedou claro? Moléstame? No. Vamos a poñer un pouco de luz tamén. Primeiro, estas tramitacións, quen di como se fan son os técnicos da mancomunidade, non o decidimos os políticos. Igual que aquí se lle quere preguntar ao señor secretario e no Concello lle temos que preguntar como se fan os contratos, etcétera. Sí. Acepta a emenda, señora Portas? Acepta a emenda, pero xa digo que incumple a estatuto, pero así o reforzamos. Primeiro, as tramitacións as deciden os técnicos, non os políticos. Segundo, todo o que se fai é para dar cumplimento a normativas europeas que quero aproveitar para recordar que foron aprobadas por maioría absoluta do Partido Popular. Por favor, simplemente quero volver a recordalo, sí señor, quero volver a recordalo.
Despois, é literalmente imposible que se faga nada a escondidas porque estamos obligados a publicalos. É dicir, están publicados, se usted coñece porque está publicado, non está escondido nun caixón. É dicir, e é a tramitación regulamentaria, que non a marcamos nós, quero dicir, é a lei, é o cumplimento da lei. Non sei eu como fan nos outros concellos, porque aquí resulta que en Cangas todo é extraordinario, un morrazo, cando se fai o mesmo que se fan nos outros lugares. Non vin eu grandes asambleas comunitarias no Concello de Ponteareas, nin no de Oleiros, que, por certo, están pagando máis de 169 euros, que nos enchemos aquí moito a boca, cando temos unha das tasas, xa non che dixo da hora, porque este ano seguimos pagando 60 euros ao ano, que incluso despois da subida seguimos tendo unha das tasas máis baixas de Galiza e das máis baixas con diferenza do Estado español. E aí está o drama e o timo. Ese é o verdadeiro timo. O timo é querer enganar a xente e manipular a verdade. Porque, por favor, non quero chamalos á orde. Grazas. Insisto, o dato mata o relato, dixerono ustedes, non o dixen eu, e esta tasa sigue sendo das máis baixas do Estado español, máis que lles pese, e esa é a verdade. E é necesario para ter un servizo... Non me interrumpan, eu interrumpín eu a ustedes. Non os interrumpín. Non é un mini meeting, sempre lle digo, é un super meeting, estou farta de decirlo. En fin, despois se fixo alusión ás inspeccións que está levando a cabo a Deputación. Estás levando a cabo a Deputación, eso que ten que ver coa mancomunidade? Son da Deputación, que tamén ten que cumplir unha serie de normas, porque todos estamos obligados a cumprir estas normas. E insisto, a norma o que di é que todos e cada un de nós, e agora si o digo pedagóxicamente, todos estamos obligados, é dicir, nós somos os responsables do noso lixo, cada un de nós, os particulares e as empresas. Os concellos están obligados a prestar un servizo que está considerado básico, pero nós somos os responsables últimos. O di a lei, non o digo eu. O di a lei, non o digo eu. O digo a lei. Estamos obligados, señora Isabel. No, terceiro, que xa o percibín antes 2 veces. Por favor, Vale, pois cale a boca, muller, que usted non a interrumpo. Bueno, pois terceiro, váyase, por favor. Bueno, pois entonces paralizamos o pleno hasta que a señora Isabel marche. Eu non teño presa. É vostede unha maleducada. Chameina 3 veces a orde. Pídolle que se vaya, que abandone a sesión. Bueno, claro que quero un vídeo como a compañeira de Moaña. Señora Isabel, abandone o pleno. Bueno, pois chamaremos a policía local. Esperamos, isto de coña. Non vou a rematar o pleno. Non teño prisa ninguna. Toda, como xa estamos acostumbrados a salir na televisión por circos, pois outro máis tampouco pasa nada. Non vou votar a moción, non. Estou farta, non. Eu estou sempre respetando a todo o mundo, e usted está sempre chamando a atención. Leva molestado en este pleno todo o que lle dá a gana. Todo o que lle deu a gana.
Pídolle, por favor, que abandone a sesión. Non vou a rematar o pleno hasta que usted se vaya. Non, xa está. No, eu non lle faltei o respeto a usted en ningún momento. Sí, pobres, claro que sí, home, sí. Será co dura que son eu. Buf, están ustedes escarmentados. Pois non o sei. Temos hasta as 12, Non remataremos o pleno, volverei a facer a convocatoria, pero usted non vai a rematar este pleno. Eso digo yo. Esa é a miña autoridade. No, usted estuvo me interrumpindo, estuvo dicindo que eu estaba gritando e interrumpindo permanentemente. E eu teño autoridade no pleno e usted, se tuvera unha pizca de respeto, e lle chamo 3 veces a orde e lle pido que abandone, non estaría molestando a todo o resto da corporación. Non estaría molestando a todo o resto da corporación. Para nada, señora, para nada. Para nada. Para nada. Para nada. Usted sentirase ofendida, pero usted está faltando a orde. Usted está faltando a orde. A orde non a marca usted, marco a eu. E dígolle que se vaya. Digo, no, eu estou exercendo o poder lexítimo como presidenta da Corporación Municipal de Cangas e usted está faltando respeto. Perfecto, señora Isabel. Alfonso Corta, facemos un receso hasta que a señora Isabel abandone.
Entonces, pues sepan, a mí me están votando por defender los intereses. Por eso, este gobierno dice, ya le va a tenemos así en casa. Una vergüenza. Ahora xa ten un minuto de gloria. Eu vou salir. A mí me va a pero que sei que ustedes van a preguntar. E le faltou respeto a todos os compañeros e a mí tamén le faltou. Porque o que fai ao final, se a diputada, non sei que, usted é igual que unha cosa. Eu vou abandonar solas. Pois, a ver, non me traballo abandonar antes, e si, estamos aquí todos esperando. Grazas. No. Espero que non. A primeira vez que voto al gen, espero non ter que facelo 2 veces os. Ben, tiven paciencia até agora con todo o mundo. Creo que fun bastante ecuánime sempre. Vale, non vou abrir ese debate. Vamos a xa está, Pío. Vamos a pasar a votar a moción. Vale. Había unha emenda, non? Que foi aprobada. Vale, pero temos que votarla igual. Foi aceptada. Sí, pero temos que votarla. Sí. Ben, votos en contra? De que la emenda. Sí. Como acaba de decir que Sí. se van a interferir. Entonces vamos a votar en contra de todo. Abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada a aceptación da emenda. E agora votamos a emenda completa. Perdón, a moción completa. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada os votos a favor da alternativa Partido Popular. Pasaríamos xa ao turno de rogos e preguntas. Vitoria. Vale. Ben, adiós. Que teñan boa fin de semana. Aproveito para recordarlle, e sale grabado en sesión plenaria, de a señora Isabel chamándolle lercha a alguén da bancada contraria. Cousa que no sentido contrario para aquí non hubo nunca faltas de semejante calibre. É certo, ustedes... Teño. Terei. Coxeo da esquerda é así a miña vida. Vale, veña, ala. Vamos, sí, totalitarismo puro. Claro. Sí, porque nos vamos ás eleccións, vaya por Dios. Cando non nos interesa. Bueno, señora Vitoria, pode facer os rogos e preguntas. Ben, bueno, a xente nos fai preguntas e evidentemente con respeto, porque para eles é para quen temos que gobernar, vamos facer as preguntas e os rogos, xa sabemos que non nos van respostar. Prefiro as por escrito, sí que recibín a de esta semana, señora alcaldesa, creo que sepa que recibín ese correo. Entón, vamos comezar. Primeiro, pedimos cada ano, sabemos que a Xunta, bueno, pois, otorga unha marquesiña o ano a este concello, dúas o ano que están positivos. Entón, vamos a volver a insistir por terceira vez na petición da marquesiña para Pedreira, vale? Da carretera da Xunta nova, pois espero que estea, porque xa se pediu 3 veces. Espero que veña, porque a verdade é que o sitio é un pouco complicado para estar sin marquesiña, vale? Bueno, nos chama a atención porque non veo a aprobación definitiva do SAF, cando a señora alcaldesa me mandou un WhatsApp dicíndome que iba a vir. Tamén, bueno, me volven a insistir en que al menos se nos diga se existen algunhas dificultades ou non sobre o tema do semáforo no Kenianta que pedimos noutros plenos anteriores, porque esta semana outra vez pouco máis se atropelan a 2 nenos cruzando paso peóns, co cal sí que consideramos que é un punto de alto risco, aínda que poidamos considerar que os semáforos pois, son complicados, ben? Bueno, seguimos igual co problema das ratas e de todo o lixo dos contenedores en moitos sitios, pero principalmente no punto que comentei no pleno anterior. Entón, bueno, pois non houbo
paso por ali de Aqualia, que é a que está responsable co tema dos sumidoiros, de atender o tema das ratas, non houbo, estes días non houbo ninguén por ali, desde que nos pedimos a vez anterior, entonces o insistimos. Saber se van facer algún tipo de campaña ou algo, e sabemos que complexo do punto de lixo que existe, bueno, pois subindo o xeriátrico de Aldán, porque aquilo é que cada día, pois é que deixaron hasta unha alacena coa louza dentro. É dicir, é algo escandalosísimo, fora de que o mesmo, inda que o vial se abrira e que non estea catalogado no inventario municipal e que non é que teña baches, ten socavóns. Aquelas vivendas non dan chegado ás súas casas, teñen que ir esquivando os buratazos que hai, ben, entón xa aproveito e o meto. A subida ao xeriátrico, o mismo vial, ben. Temos un problema enormemente serio no punto, e lle vou chamar punto sucio, porque a min iso dos puntos limpos xa non o teño nada claro. Punto sucio. En Santa Marta, ben, porque, bueno, os profesionais da xardinería están volcando ali as súas cousas e cando se lles di, eles din que se lle nega a posibilidade, incluso pagando, de leválo ao punto limpo na Portela. Ben, e iso é palabra xa de dous profesionais en cuestión de unha semana e media. Entón, temos un problema enormemente serio nesa zona. E despois, nada, como rogo, pregunta, pero casi non necesito ni que me respondan. Sí que nos chama a atención que, bueno, esta semana saia na prensa, el Concello de Cangas modificará el ENIL para excluir parcelas privadas e reactivar a protección de Punta Balea, cosa que agradecemos despois da nosa moción, pero chámanos enormemente a atención cando pon que se a banca sempre e cuando esta del visto bueno al proxecto. Home, non sabíamos que gobernaba a banca neste Concello, pero está na nota de prensa, o acabo de ler. Deixo ya si queren. O pon literalmente. O pon literalmente. Bueno. Dígolle exactamente o que pon. A ver, espera un Dígolle momento. exactamente o que pon. Victoria, deixa ya está falando que... tú. Sí, formula Victoria todas as preguntas e logo Correcto. podemos ir contestando. Xusto. Bueno, falouse da taxe da ordenanza, vamos a recalcar, nós non falamos neste momento da ordenanza fiscal, a moción que trouxemos unha moción sobre a nova normativa, a nova ordenanza de funcionamento do servicio, e sí que tamén, bueno, pois, as persoas que facían uso do centro social nos comentaron que, bueno, que ahora sí o poden facer de luns a venres, pero non se lles permite o fin de semana, facer uso da cantina, pero que sí lles chamou a atención que houbera unha comida do BNG, palabras textuais, nesa cantina no fin de semana. Entón tamén nos gustaría que alguén... Eu lle traslado literalmente, tal como mo mandaron. Entón, home, pois estaría ben saber se tiña permiso para facer a comida ao BNG. Vale, ben, vou a responder eu algunhas cuestións, vale? Si algunha lle comento, a marquesiña da Pedreira está pedida efectivamente, xa fai tempo. De feito, dende Asi me dixeron que tiñan un contrato para renovar todas as marquesiñas. Non me deron prazos, pero dixeron que o iban a facer. Sería fantástico. No, pero aí hai que poñer unha máis, claro, nós lle dixemos, bueno, engadide esa. E de feito, porque chamamos para había que renovar a do Viso e tamén a de Vilariño porque estuve a rota por un accidente. Bueno, se comentou con eles e dixeron que iban a renovar. Sí, pero esa non está nesa estrada. Porque, bueno, ben. Despois, o SAFSI, efectivamente, tiñamos intención de traelo este mes, pero por unha cuestión que quedou un trámite que non deu tempo de facelo. Eu lle comentar a portavoz que tiñamos a intención, pero, bueno, a veces hai prazos e non depende de nós. Temos que ser escrupulosos con estas cousas. O semáforo do Keniata enviáralle unha resposta, comentara yo o mes pasado ao seu mail corporativo, podo ya reenviar a outro que me dea, dame igual, e lle comentaba que consideraban dende a Asi que está demasiado próximo ao semáforo que xa hai do cruce. Entonces consideraban que eran demasiados semáforos consecutivos, porque debe de haber, non sei, 100 metros ou así aproximadamente, é moi pouquiño espacio. Ben, despois, campaña contra os puntos descontrolados, vamos a chamar así, vertidos descontrolados de lixo, por exemplo. Se fixo unha colocación de paneis en Santa Marta e en outros sitios que son de... En Santa Marta non se puxo o panel, corrixo entón,
Entón o roubaron. Non se puso. Non se puso. Eu xuraría que sí, Se clasificou e se mandou colocar. Antón, pon... Non está posto, de verdade. Efectivamente, a Asociación de Veciños solicitou que colocáramos o cartel, fixemos o cartel e se mandou colocar pola brigada de sinalización. No, desta... Sí, agora mismo. Non está posto. É que dá vergonza, porque o miércoles veo o camión, Sí. o xoves está... De feito, o que se nos transmitiu desde a Asociación de Veciños é que ás veces que lle chaman a atención a xente que está botando o lixo onde non debe, que moitas veces lle botaban en falta poder indicarles, mire, é que está prohibido, aquí está o cartel indicativo de que está prohibido. E fíxose o cartel e se lle deu a brigada para que colocara. Entrareime de todas maneiras e por que non está colocado. Xa, é verdade, o público non pode intervir nestes rogos e preguntas. Logo, se queredes, pechamos e falamos, non hai problema. O ano pasado se colocaron uns 20 paneis aproximadamente, algúns os rompen, bueno, sabedes como vai. En isto, quixera así comentar que Vitoria falaba das campañas que se fan dende a Mancomunidade, fanse todos os anos, volveremos a facer máis, porque, de feito, a pesar de todos estes exemplos en negativo, seguimos sendo unha das comunidades galegas que máis e mellor recicla, co cal, bueno, eso fala de que por aí pois, nos está facendo moi ben, porque nos aínda temos moito que mellorar, somos todos e todas conscientes, porque temos esa concepción de que eu tiro o lixo e el desaparece máxicamente, pero temos unhas responsabilidades. Geriatros, a mellora do vial está no plan de asfaltados. Despois, a respecto das empresas de sardinería, eles a súa obriga legal é levar eses residuos a punto xestores efectivamente. Con todo e iso, como sabemos que a mellor as empresas pequenas e se complicado no novo contrato xa estaba contemplado intentar que poidan facelo unha vez que entre en vigor. Deixolle ao señor Antón intervir sobre o tema do ENIL. Evidentemente, na delimitación de NIL non ten nada que decir esa empresa. O que sí ten que decir é da proposta que se vai facer por parte de diversos colectivos e que apoia o Concello de recuperación do entorno da lagoa. Nesa parte sí que, evidentemente, ten que participar o propietario para dar o permiso para a intervención. Pero no de NIL, absolutamente nada. Si eso é o que se entende do artigo, está mal explicado. E remato desmentindo que se fagan comidas ou nada siquiera parecido na fin de semana que se do BNG. A mí non me invitaron, o sea, pero non. No, en todo caso é un bulo. No, está pechado, ademais, quero dicir, non se abre, pero non se abre para ninguén. Salvo que mellor a veces algunha organización pide facer algunha conferencia ou cousas así que ni siquiera foi o caso. Vale, entonces, bueno, vou a pechar esta sesión plenaria, non sí que me gustaría decir que lamento que rematáramos así este pleno, non me vou a xustificar, eu creo que todos me coñecedes, non é plato de gusto para min ter que votar a ninguén fora, non me gusta ter que estar a chamar a atención a xente, pero que ao final nos acostumbramos e que como eu nunca voto fora a ninguén, isto ao final parece un galiñeiro. Eu creo que hai que empezar a acostumarse a respetar un pouquiño a orde. Polo menos intentando que valga para algo. Pensamos esta sesión plenaria e dou vos pasos se alguén do público quere comentar ou preguntar calquera cousa. A mí tamén me dá pena que teña que marchar un grupo aquí. Gustaríame que estuveran todos aquí. Eu, con respecto á basura, gustaríame vos podedes pasar algo antes de non sei cando vai sair a data de que se incorpore esta empresa ou unha nova empresa e poñer a funcionar algo, porque sí, é verdad, para ser de cartos eu estou de acordo que hai que axudar o máis débil, que hai que non todo o mundo pode. Ahora, tamén a xente é que eu miro eu todos os días está moi mal acostumbrada a deixar a basura tirada pola casa. Eu traballei hai moitos anos que había que ir polas calles, porta por porta, a collela. Estou che dicindo que xa choveu
E ainda seguimos así, Sí, claro. Péstelle a quen lle pese, é o que con os sacangas. Porque o que non é normal que unha persona pida limpieza no pueblo, pero ao mesmo tempo, oye, se ti te sedes en tráfico, vete, pero é porque queres ti. É porque queres ti. Se eu aparco mal, que me vai caer? Un paquete, pero é porque quero eu. E hai cousas que non teñen justificación. A mí dame penas e dame asco moitas veces como está Cangas. Por a xente que ven das praias, no contenedor onde vivo eu, ali botaron non sei que de reforma de casas, ali está. Cando hai sobrepeso nos contenedores, rompense os contenedores. Que pasa? Queremos limpieza ou non queremos limpieza? O Telmo Martín, o alcalde de San Celso, joder, colleu unha brigada da policía con el, oye, que hostia isto de andar a tirar basura? Pero que eu falo un pouco en Santa Marta é que son empresas. Non me digas a mí o que é. Sí, é un dos maiores problemas que temos É que dá pena. as empresas. Dá asco. Escombro que tamén deixa. De todo, de É que todo. dan asco. Entonces hai que actuar, hai que facer algo. A ver, isto, bueno, un pouco estamos fora de sesión, pero, por exemplo, falando da normativa que regula o servizo, é dicir, no fondo, por moi restrictiva ou punitiva ou o que sexa unha ordenanza, na realidade todos sabemos que os concellos non temos unha capacidade real de control. É que se a tuveramos, xa mellor non, pero temos a patrulla que temos, igual nos 3 concellos, entonces é como tantas leis, non? Ti podes ter unhas normas maravillosas, pero se logo non tes unha capacidade de executalas, pois non sirven para nada. Digo con isto que non teríamos realmente unha capacidade como sería desexable, porque non tes capacidade. No Morrazo hai un parque de 3.000 contedores aproximadamente, non tes capacidade de controlar nin 3.000 contedores, nin non sei cantos vertidos descontrolados, nin unha poboación que no verán ronda os 100.000 habitantes. É extremadamente complicado. O dos contenedores podes este mes que entra poñer refuerzo, por lo menos. Refuerzo a que te refires? Os depósitos onde se bota a basura. Os contenedores. Comprar contenedores novos? Sí. Queres decir? Para Mira, implicar despois cando colla a empresa, pero bueno. pero vamos a ver, a compra de contedores está todo dentro do novo contrato, que dicir, a día de hoxe o servicio que, o sea, o que recaudamos coa tasa é extremadamente deficitario, non pagamos nin a metade do que costa o servizo de merda, perdonarme, que temos. Quero decir con isto, Cangas vai a pagar este ano máis de 1 millón de euros en Sogama. E iso xa non ten ni que ver ni con contedores ni con nada. Quer dicir, o que costa o servizo total a día de hoxe ao Concello é unha auténtica barbaridade de diñeiro, que ao final é o que vos digo. Quer dicir, o Concello ten o diñeiro que ten. No que se gasta queda gastado, non o podes logo gastar en outra cousa. Quizás para o ano que ven, que entra en vigor a nova taxa, que se empezará a pagar o novo prezo, pois o Concello teña un respiro, que despois de que lle metamos a inflación do ano que ven e todo, vamos a ver que respiro. Xa vamos a empezar en déficit, me temo. Pero, que dicir, agora mesmo, pensa que este ano seguimos coa mesma carencia, os concellos, entendes? A ver se pode ser algo este ano, a ver. Este ano seguir pagando. Este ano seguir pagando, é o único que podemos facer. O sea, pero eu sempre digo, incluso co servicio como está, se a maioría das persoas se comportaran mellor, como estás dicindo, tamén outro galo cantaría, e tamén pagaríamos moito menos a Sogama. A maioría dos Moito menos. contenedores do rural rómpense por exceso. Por exemplo, os contedores marróns siguen estando moi... Os contedores marróns é onde podemos botar as persoas que vivimos en pisos. E ven o camión, levanta e rompe. Dali a 2 días o contenedor. Bueno, que digo que os contedores marróns siguen estando moi por debaixo da súa capacidade, o sea que temos moito marxe de mellora cos recursos que temos. Grazas por vir. Boa noite. Bueno.